Que ten na orde do día 10 puntos. O primeiro punto é dación de contas das resolucións da Alcaldía da Res 351/2025 de 21 de marzo de 2025, a resolución 507/2025 de 24 de abril de 2025. Alguna cuestión? PSCT, BNG, PSOE? O expediente de ineficacia da reforma da ampliación do supermercado Gadis, que non sei como eso xa se asinou en Xunta de Goberno local estando eu. Non sei como está ahora mismo ese trámite. Pero eso será porque lle fixeron dende urbanismo algún tipo de requerimiento. Non xo podo contestar agora porque obedece directamente aos técnicos. Contesto xo no próximo pleno. Vale. O punto número 2, dación de conta, informe de intervención sobre reparos formulados no exercicio 2024. PSCT, alguna cuestión? BNG? Sí, quería comentar un par de cousas. O primeiro que nos queda claro, hai 12 informes por valor de casi 1,7 millóns de euros, é moitísima cantidade. Isto é debido ao fraccionamento de contratos, falta de licitación de contratos de servicios, falta de proposta de gasto previo, nóminas mensuais con diferentes motivos, subvencións educativas extratemporais, e recoñecemento extrajudicial de crédito. Pois nos consideramos que, sobre todo para como tratastes vos estas causas no goberno anterior, que é moitísima cantidade, moitísima, 1,7 millóns de euros, é unha burrada. Maite? Repito exactamente o que acaba de decir Eloi. Bueno, pois deciros o seguinte. Como sabedes, tiñamos 18 licitacións pendentes dos grandes contratos. De feito, outro dos grandes contratos ven aquí, o das piscinas municipais. Todos esos reparos, os podedes comprobar, obedecen maioritariamente a ese tipo de cuestións. Despois tamén o tema das nóminas, hasta que se aprobe a RPT, que sabedes que estamos traballando en ela xunto cos sindicatos e o persoal, non se vai a correxir. Por lo tanto, de todas formas, decir que no anterior goberno tiñan de reparos un 57,74. E agora mesmo, coas propostas de gasto, non digas tan a lixera o de fraccionamento de contrato, porque non, evidentemente. Hemos baixado a un 38,80. Todos estes datos os podedes pedir en intervención. Nada máis sobre isto, non? Perdón? Punto número 3. Dación de conta, informe de intervención, control interno, exercicio 2024. PSCT, BNG. A min aquí sí que me chama a atención, por exemplo, o informe está en castelán, non entendemos o porqué. Se remite a IGAE. E que non se pode traducir. Non emites en castelán. Claro, e para nós non se pode poñer en galego. Podería traducir, Bueno, pois para a próxima vez estaría ben traducilo, non costa tanto, son 2 follas. E, despois o que sí que me chama a atención é que non hai unha auditoría do 2024 e nos creemos que sí que debería habela, porque, máis que nada, temos todos estes reparos. Pois, acabo de contestar no punto anterior, que obedecen os reparos, e se te fixas as conclusións da intervención, é que estamos corrixendo e intentando corrixir todo. Como así podense ver nas mesas de contratación, non só nas mesas de contratación, sino tamén nos asuntos de pleno e de comisións. Moi ben. PSOE? Sí, respecto a isto tamén tiñamos dúas cousas. Fala xa nos últimos puntos de que se está acadando un aforro considerable e que se suprimiron as gardas de localización da Policía Local e Protección Civil. Me gustaría saber en que consiste esta supresión. Bueno, pois como decía, a propia auditoría que se fixo al entrar o Partido Popular no poder eran ilegales. Por eso, basicamente, se suprimieron, porque era unha cuestión ilegal. Obedecían no seu momento a época do COVID, pero cando pasou o COVID e xa tiñamos unha garantía, se tiñan que haber correxido de inmediato, cousa que non se fixo. Alguna cuestión máis? Vale, pasamos ao punto número 4.
Aprobación inicial da modificación puntual non sustancial número 4 do Peixón, expediente 2025/U032/000003. Bueno, pois tal e como vimos nas comisións, el obxectivo desta modificación non sustancial puntual é actualizar despois de 15 anos do plan, de vixencia do plan, a regulación da ordenanza U6, que é a ordenanza, como ben sabedes, actuacións residenciais unitarias consolidadas, U6. Por un lado, en primeira instancia, queremos regularizar as obras que imos permitir levar a cabo nos solares vacantes de edificación ata o de agora, respecto dos cales tiñamos certas lagoas, por exemplo, parcelas vacantes sin construir nas parroquias de Calo, Tilos e Cacheiras, lugares onde temos esta ordenanza U6, é dicir, só urbano consolidado de actuacións residenciais. Coa actual normativa, pudieras entender que en ditos solares non era posible materializar os aproveitamentos que lle corresponderían antes da entrada en vigor do plan, é dicir, que podan edificar. Con esta modificación, clarexamos calquer aspecto nese senso, sempre atendendo ao cumprimento da normativa e planeamento de aplicación. É dicir, non vai ser barra libre, vai a ser sempre acorde a esos parámetros. Segundo, tamén, coa aprobación do Plan Xeral de 2010, a ordenanza U6 restrinxía os usos permitidos nas plantas semisótanos de edificacións existentes. Sabedes que moitos destes locales están a pé de calle, aínda que teñan esa calificación, e aparte deso teñen incluso luz solar, teñen cristaleras. Isto supón el non poder facer nada salvo que fora un aparcadeiro. Isto supón un abandono claro dos semisótanos ante a imposibilidade de executar nada que non fora un garaxe. Con esta modificación, o que pretendemos é recuperar os usos permitidos pola normativa existente no momento da súa construcción, é dicir, usos permitidos para semisótanos nas normas subsidiarias municipais, que a partir de agora serán, ademais dos actuais, é dicir, os que había antes de entrar el plan en vigor, relixioso ou uso relixioso, uso deportivo, as salas de reunións para menos de 300 persoas, o comercial para menos tamén de 300 persoas. En todo caso, e con carácter xeral, permitiránse todos os usos que regula a propia ordenanza para a planta baixa, sempre cando exista unha vinculación. Cumpre recordar que moitos destos semisótanos están, que dicía antes, a pé de rúa, incluso con iluminación natural, pero a clasificación despois do plan era de semisótano. É dicir, cando se construíron estaban ben, pero unha vez que entrou en vigor o que se aprobou o plan, pois xa non se podían utilizar para outra cousa que non fora un garaxe. PSCT, por favor. Sí, simplemente, teño varias cuestións con respecto a isto. A primeira que quero, non sei se saber, non sei se realmente é máis unha cuestión técnica, pero eu creo que no ano 2010, sin ser eu gran fan do pexón urbanístico, non se podía aprobar isto. É dicir, esta é unha actualización á Lei do Solo, despois da modificación que fixo a Lei do Solo no ano 2016. Realmente non se... Ti empezas o teu argumento, a túa argumentación dicindo que aquí unha parálise con respecto a isto e é que non o permitía, a propia lei non o permitía. Eu, sin coñecer tampouco ningunha cuestión técnica, a pouco que miro a Lei do Solo e a pouco que miro as actualizacións dos outros concellos, só podía terse dado despois da modificación do ano 2016, que se comenta aquí. O artigo 83 da Lei do ano 2016. Por tanto, non responde a ningunha parálise. Nos ímonos abster, porque, tal como dixen nas comisións, a mí sí que me parece que ten algo de perigoso a modificación desas plantas semisoto, aínda que se vendan como que é un lugar de luz natural, etc. Tal e como está o tema da vivenda, eu creo que non nos é alleo a ningún, que se poden dar casos de infravivendas. Por tanto, nos ímonos abster. Benegá, por favor. Nos, entendemos as modificacións, de todos modos xa dixemos nas modificacións anteriores que con facer referencia á Lei do Solo, pois aforraríamos tamén ter que andar modificando isto seguido cada vez que se actualiza a Lei do Solo, pero
esta é a decisión do Goberno Municipal, e o que sí que me gustaría se tendes en mente ou se hai algunha solicitude de algún exemplo concreto donde esta modificación poda solucionar algo. Pois, home, vamos a ver. Perdón, PSOE? Non, simplemente dúas cousas ao respecto, bueno, unha modificación que vostedes estiman que pode ser importante, non llevemos esa importancia, e aí concordo con María que pode supor algún tipo de posible irregularidade ou solapamento de algunha irregularidade. Por tanto, tamén nos imos abster en este tema. Bueno, pues perfecto. Vamos a ver. En primeiro lugar, isto é unha cuestión de observancia. Aquí o urbanismo ten que avanzar e ten que adaptarse aos tempos. María, en ningún momento, en esta concretamente, dixe que obedecía a parálisis. Es que non saiu da miña boca esa palabra nesta ocasión. Teño moitos exemplos que obedecen totalmente a parálisis, pero esta non é a cuestión. Polo tanto, aí, se entendo moito, non ten razón. Non o dixe en ningún momento. Segundo, home, isto permite a lei de acompañamiento. Efectivamente, está todo estrictamente axustado á lei. Non hai ninguna, e ademais estou segura que se hai alguna ilegalidade xa estades vos para dicirla. O sea, que é para vixiar, que é o desexable. Por lo tanto, non hai. Dices exemplos? Hombre, os exemplos de cando ti vas por aí e ves un montón de cosas vacías. Solicitude non hubo ninguna, pero un montón de empresarios que viñeron e preguntaron, empresarios particulares, xente que quere iniciar un negocio. Mira, mirei este baixo, máis que nada falando cos técnicos, non coa alcaldesa, en todo caso. Mirei isto, quería montar aquí, pois, non sei, unha lavandería, calquera cousa. Pois non pode ser, pero como non pode ser? Es que ten categoría de semisótano. Pero si está, claro, es que hai cousas moi chocantes. E non teñades problema, porque evidentemente non só vai a estar e está axustado á lei, sino que tamén a ordenanza municipal. Xa comecei dicindo que non era ninguna barra libre. PSCT, BNG, PSOE. Moi ben. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 8 abstencións. Por lo tanto, queda aprobado. Pasamos ao seguinte punto. Aprobación, punto número 6, aprobación de inicio, punto número 5, xa me saltaba uno. Punto número 5, aprobación de nomeamento de fillos adoptivos e mención de honra do Concello de Teo. Bueno, pois esta propuesta, como ben sabedes, e isto non é unha exclusiva de Teo, evidentemente é unha proposta do equipo de goberno, é unha proposta anual, conforme ao regulamento, e tal e como anunciamos dende o principio, xa dixemos que era unha proposta concretamente da alcaldía. Tal e como sucede en todos os concellos, isto non só sucede aquí, se ha dictaminado en comisiones, tal e como manda a norma, e se trae a pleno a votación para que, opiñedes o que consideredes e votedes o que consideredes. O que pretendemos con esta proposta é aproveitar o talento que temos a fortuna de ter en Teo, a veciños ilustres que fagan de embaixadores e que leven o máis lonxe posible para espallar e levar o nombre do Concello de Teo por toda parte e lugar, ademais de destacar nos seus ámbitos laborais, como decimos, por sus logros personais. Este ano, tal e como dictaminamos nas comisións informativas, a proposta do equipo de goberno é Roberto Vilar, Rafael Romero Masía como fillos adoptivos e unha mención de honra para teenses pola igualdade. Tal e como vos expliquei nas comisións, como non é unha persona, non son persoas físicas, sino que teenses pola igualdade, é unha persoa xurídica, por iso facemos en forma de mención de honra, que equivale a fillas adoptivas. Evidentemente, igual que o ano pasado, non cambiou nada, a proposta tamén a fixo a alcaldía,
Bueno, e foi exactamente igual, se dictaminou en comisiones e se aprobou no pleno. Bueno, cuestión que iba a salir exactamente igual porque a ninguén se lle escapa que temos maioría absoluta, pero tamén teño que decir que salvo PSCT todos votastedes a favor da proposta do ano pasado. Hai que poñerlo en valor porque o fixéchedes, evidentemente. Roberto Vilar, con premios tan destacados como o Premio Mestre Mateo que otorga a Academia Galega do Audiovisual nos anos 2011, 2017 e 2021. O programa que conduce e que todo o mundo coñece, Land Rover, ten o galardón ao mellor programa de televisión en 2017. Tamén ostenta o premio Chimpín de Plata no Festival de Cannes e tamén o premio Iris ao mellor programa autonómico. De aí nada. De outra banda, Rafael Romero Maciá, profesor numerario de dibuixo artístico na Escola de Artes Plásticas e Deseño, Mestre Mateo, artista de recoñecido prestixio, expoñendo en diversos puntos da xeografía española e tamén no estranxero, como por exemplo en París ou en Loriente. Entre outros galardóns recibidos, que non son poucos, por certo, destaca o primeiro premio provincial no 28 Certamen Nacional de Pintura Isidro Parga Pondal ou o primeiro premio no 4º Certamen Internacional de Pintura Porto Banús de Marbella. A súa obra forma parte de coleccións como a Xunta de Galicia, a Diputación de Coruña, a Diputación de Sevilla ou a Real Academia de Belas Artes de Coruña, a parte da cesión que fixo dun cuadro ao Concello de Teo. Asociacións teenses pola igualdade. Asociación que nace en 2003 co propósito de traballar a prol da igualdade de oportunidades en todos os eidos da vida, erradicando calquera clase de violencia contra as mulleres, buscando unha igualdade real e efectiva en todos os ámbitos da sociedade. A súa férrea defensa dunha sociedade máis inclusiva, respetuosa e sensible coa diversidade e cos dereitos de todas as persoas fixeron que a asociación recibera unha mención honorífica nos recoñecementos meninas otorgados por la Delegación do Goberno, que están destinados a persoas e entidades que loitan contra a violencia machista e promoven a igualdade. Por todo o exposto e porque creemos firmemente que serán unos grandes embaixadores e embaixadoras de Teo, con unha gran pegada proponemos o seguinte acordo. Nomear fillos adoptivos a Roberto Vilar Fernández e Rafael Romero Maciá, como decía antes, e outorgar unha mención de honra á Asociación Teenses pola Igualdade. PSCT, por favor. Bueno, pois continuando na liña que xa se defendeu dende o PCXT o ano pasado, empezaches a túa argumentación de xeito, para min, perfecto. É unha proposta anual do equipo de goberno, en concreto desta alcaldía. Mentre siga sendo así, nos non o imos apoiar. Mais alá de discutir se é unha boa estrategia isto de ter fillos adoptivos para difundir a marca Teo, non entro a debater eso. Non é algo que saia nin da cidadanía, nin sequera dos representantes da cidadanía que estamos aquí reunidos, sae exclusivamente do teu despacho, é así. Moita xente, además, ten esta visión de que isto é unha cousa que ti escolles co teu grupo de amigos e incluso desvirtúa un pouco, desgraciadamente, xa pasou o ano pasado e volve a pasar este ano, desgraciadamente desvirtúa un pouco o traballo precisamente desas persoas, porque como nace deste xeito, ao final estos son amigos destes, esto amigo del outro, isto está agora mismo nas conversas da xente de Teo. Isto está así mesmo, como te estou plantexando. Entón, nós non imos apoiar isto. Ano tras ano ti seguirás traendo a túa proposta e mentres non sexa unha proposta popular, nós non imos apoiala. Benega, por favor. Nos iban a certo, como dixo vostede, apoiamos o ano anterior, tamén lle dixemos por que o apoiábamos, porque era o primeiro ano, e lle dixemos que isto tiña que ser algo no que puderamos participar todos, que non costa tanto. Eso se dixo. Entonces, novamente, isto é unha decisión totalmente unilateral do equipo de goberno. Por tanto, desta volta sí que non a imos a apoiar. Más que nada porque tampouco se nos consultou nada e como vostede empezou o seu argumentario tampouco nos necesita para nada. Pois entonces, pois é a súa festa. O que sí que me gustaría decir é que noto certa falta de decoro, sobre todo nos anuncios nas redes sociais do Concello, porque empeza a noticia,
O Concello proporá o vindeiro mércores no pleno? Non, o Concello non proporá nada. O Goberno municipal. O Concello somos todos os que estamos aquí. Entonces, bueno, por favor, un pouquiño de decoro en estas cousas. PSOE, por favor. Sí, bueno, esta vez concordamos co resto de compañeiros de oposición. Obviamente non imos a discutir as persoas que vos coa vosa maioría absoluta nomeastes, especialmente queremos alientar a Asociación Tenses pola Igualdade, porque queremos que o seu traballo, a súa labor é especialmente importante e leva moitos anos traballando por este tema e levando a Teo no seu nome, pero así como Tenses hai moitísimas asociacións no noso Concello igualmente merecedoras desta acreditación. E si o que nos disgustan desta proposta deste ano son as dúas cousas que comentaron os nosos compañeiros. Por un lado, a ausencia de acordo, é dicir, ti comentaches, e eu recordo ese comentario que che gustaría o consenso de todos, ninguén fomos chamado para presentar ningún tipo de propostas. E segundo, me sorprendeu moitísimo e ingratamente que salindo de comisións o xoves pasado vimos a publicación na prensa. Como mínimo debería ter esperado a que se terá levado a cabo este pleno. Nada máis. Ímonos a este. Perfecto. Bueno, pois a mí me sorprende que sempre te sorprenda o mesmo. Por que che digo isto? Porque este mismo comentario fixeches o ano pasado. De feito, dixeches, non, é que o publicou e non o truxo a pleno. Volvo a explicar. Evidentemente, esperei, que tampouco teño por qué, pero gústame facer as cousas así, a dictaminar en comisións. Por lo tanto, estabades ao tanto da proposta. Pon outra excusa, pero esa, de verdad que non. Despois, para continuar, me parece moi ben que sempre digades o mesmo, pero sabedes, porque además o dixen así, que sempre se iba a facer no mes de maio, dicides, non, es que queremos un consenso, pero presentar alguna proposta. Eu me comprometín a escoitarlas, non a pediros permiso, que é distinto. Nós temos unha maioría absoluta, evidentemente. Entón, eu entendo que non estedes acostumbrados a eso. Nos consideramos que son as persoas axeitadas para espallar o nome de Teo, respecto á vosa decisión, evidentemente, faltaría máis. Isto é unha democracia. Tú pensas unha cousa, eu penso outra. María, non sei se lle preguntaron ao Partido Popular se quería nombrar fillo adoptivo a Abelino Pousantelo. Entendo que non. E, es máis, che diría firmemente que non. O sea, ahora non veñas a que nós temos que facer ou deixar de facer. Eso non foi así, o sabes perfectamente. E ese que sí que foi un nomeamento político. Que dis que sae dunha reunión de amigos o tal? Equivocaste e moito. Equivocaste e moito. Aquí se mira... O fixemos o ano pasado e o volvemos a facer este. Se miran os méritos curriculares. A moitos ni os coñezo persoalmente. Eso que, de verdad, clarexarlo e que quede clarísimo. Además, se pode constatar. Ni o ano pasado, ni este. Despois, a ver, o Concello de Teo me sorprende ingratamente. Quien ostenta a representación, vos sodes a corporación e formamos todos partes da corporación, pero a alcaldesa representa o Concello de Teo, evidentemente. O sea que non tes razón. E unha cosa máis, isto de festa nada. Pero bueno, hai que entender este tipo de propostas. Vos podedes preguntar en calquera municipio de calquera tinte político, Santiago, sin ir máis lonxe, é igual que a gala do deporte. Eleximos nós, evidentemente, e vos decidides se apoyades ou non. María presentou unha exposición de Paz Cans, creo recordar que era, e nos decidimos vir para apoyar, pero non nos preguntou nadie. Es que non temos que pedir permiso, evidentemente. Si estuviéramos gobernando con outro grupo, teríamos que pedir permiso ou hacer outro tipo de cábalas que antes se tiñan que facer, pero ahora mismo non é o caso. En calquera caso, deixar clarísimo que aquí non va de amizades, non digades eso, que estamos nas conversas de Teo, estupendo, é para iso, non hai ningún problema. Trátase diso, de que falen de Teo. PSCT. Bueno, xa que sacaches o tema da maioría absoluta, que o sacas en prácticamente todos os plenos, certamente tedes maioría absoluta, é innegable, non o vamos a negar, mas
todo en esta vida, todo vai pasar, incluso a maioría absoluta de PP, eu non sei cando, pero todo vai pasar. O que non vai pasar, Lucía, é a prepotencia e a soberbia coa que ti te dirixes a nós, que non deixamos de ser tamén representantes da cidadanía. Como ti te dirixes a min persoalmente non me afecta, creo que xa é evidente pleno tras pleno. E a moita xente que se sinte representada por min o toman como un auténtico insulto, os que represento eu, o BNG e o PSOE. Entón, vayamos todos para pisar un pouco terra, que estamos aquí de paso, precisamente nesta terra, baixemos a soberbia e baixemos a prepotencia. É certo, o que din os compañeiros, non costaba nada publicalo mañá, daquela sí que poderías ter dito incluso o pleno do Concello, porque con a vosa maioría absoluta o pleno do Concello vai aprobar, é de moi mal gusto. E insisto, a mí personalmente impórtame ben pouco porque nin miro as redes sociais, nin me enterei o mesmo venres, entereime no domingo que se publicara eso efectivamente despois das comisións. Entón, é unha cuestión casi en ese caso de estética e un pouco de, como dicir, non digo de compañerismo porque non o é, pero un pouco de, como de decencia, como de hixiene política. E iso é, creo, que están plantexando os compañeiros. BNG, por favor. Eu repito que lonxe dos nomes, que neste caso non entran a valorar, pero sí que é certo que queda como un pouco entristecido o de nomear os fillos adoptivos cando non se lle consulta o resto da corporación. Sí, é a miña opinión. Queda un pouco entristecido. De todos os modos, vostede di que é o Concello de Teo. Non, vostede é a alcaldesa do Concello de Teo. É a que goberna, pero o Concello de Teo é toda a corporación municipal. PSOE, por favor. Penso que non se entendeu ou non se aclarou. E é que, vamos a ver, nos entendimos que se nos iba a consultar, pero que se nos vai a consultar quere decir ao mellor que se nos vai a chamar a unha reunión ou que se nos vai a dar unha data para propoñer, independientemente de que vostedes, por suposto, coa vosa maioría absoluta da que tanto presumides e podedes, decidades quen vai a ser o nomeado, pero sí sigo pensando que habíamos falado de que ibades a aceptar ou a consultar ou a falar con nós, pero bueno, nada, non hai problema ningún, a decisión é vosa e o... Pois non, Maite, o que se dixo é que estábamos abertos a recibir propostas e a estudialas, nada máis, eso foi o que se dixo. Alguna proposta por vosa parte? Cero. María, eu sinceramente lamento moitísimo que tus amigos non lle sente ben, eu non me dirixo de ninguna forma especial ni a ti ni a ninguén. Cada un ten a súa forma de ser. Eu podería decirte 500.000 cosas. Por exemplo, agora que os está derriendo os dous, fai 2 minutos. Home, pois a lo mellor a mí tamén me parece desagradable, ou me parece, bueno, ti decías indecente. Bueno, pois a lo mellor tamén, porque isto é unha cousa seria, non é para reírse, pero bueno, en calquera caso, eu respecto a vosa postura e pouco máis que engadir. Vamos a proceder ás votacións. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? 2 votos en contra. Abstencións? 3 abstencións. Por lo tanto, queda aprobada. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 6. Aprobación de inicio do expediente de contratación do Servicio de Recollida de Residuos Urbanos, Limpeza Viaria e Xestión do Punto Limpio Municipal no Concello de Teo. Bueno, pois aquí, como sabemos, tal e como comentamos nas comisións informativas, onde se soen traer, porque algún punto se escapa, todos os asuntos a dictaminar. Traemos os pliegos de contrato de lixo unha vez máis, un dos contratos máis potentes do Concello, a igual que os outros 18 grandes contratos que estaban en precario dende fai varios anos, algunos incluso dende fai 8 anos. Igualmente decir que hubo 2 recursos especiais, como se expliqué, en materia de contratación aos pliegos. Evidentemente, un proceso moi garantista e lento tamén, e permite este tipo de alegacións ou recursos, mellor dito. Tamén cumpre destacar que este recurso concretamente é gratuito para os licitadores. Un dos recursos foi da CIGA, que foi desestimado polo Tribunal Administrativo de Contratación Pública de Galicia, el TACGAL, e outro foi formulado pola empresa FCC,
Medio Ambiente S.A. Neste caso sí que foi admitido polo TACGAL e por eso precisamente temos que retrotraer o expedente ao inicio. Sabedes que estaba delegado todos os trámites na Xunta de Goberno. Pois agora ten que volver a pleno para volver a iniciar e volver a delegar na Xunta de Goberno. Nese recurso plantexaban que no listado de subrogación indicábase o número de que indicásemos o número de traballadores en cada lote. Cumpre decir que a lei non obriga a especificar este concepto, pero o TACGAL estima que sí. Evidentemente, poderíamos enfrascarnos en un contencioso administrativo, pero creo que eso a Teo non lle convén, porque, bueno, xa cumpre, xa leva demasiados anos en precario e hai que corrixirlo o antes posible. Polo tanto, imos a acatar, tendo en conta que outra das cuestións que a nós non nos importa decir os lotes, ao persoal que queremos para cada lote, o que estimamos, e, por outra banda, nese mesmo recurso solicitaban que se revisase a adecuación dos custos ao convenio aprobado e presentado con posterioridade ao inicio deste expedente, como sabemos todos, aprobado no pleno desta corporación o pasado mes de xunio de 2024. Vos sabedes que había unha problemática na que eu, ademais, mediei para que a empresa se reunira cos traballadores e chegaran a un acordo co tema do convenio. Non é unha empresa do Concello, pero eu, ainda así, pedí as partes que se reuniran. Se reuniron fruto desa negociación, nos meteron por rexistro o novo convenio e despois presentaron unha alegación. Por lo tanto, bueno, a ver, tampouco nos importa se en prol dos traballadores e en beneficio deles, pois, bueno, non vamos a cuestionar eso, indudablemente, aínda que aquí se me dixo que o contrato era moi alto, pero, bueno, xa vemos que non era tan alto. Evidentemente, eu non vou a cuestionar, como dicía, a decisión do TACGAL, senón acatarla. E non imos a ir un contencioso, como dicía, administrativo, xa que, bueno, cuanto antes o saquemos, creo que para todos, ben para todos, en especial para Teo e os veciños. O que adecuamos foi o seguinte: no lote número 1 de limpieza viaria, o tedes todo na documentación que se xuntou, asignamos 4 peóns e o responsable. Con eso era o que había ata de agora, pero tamén clarificar que cos novos pliegos pasaríamos a 10 persoas, pero o que nos pide o TACGAL é que adecuemos o que hai ahora mismo. Ben, no lote número 2, recollida de residuos, asignamos o que hai agora mismo 6 persoas, es decir, un peón, 4 conductores, un capataz e un responsable. Con el nuevo pasaríamos de 6 a 12, doblaríamos. Pero, insisto, aquí o que está pidiendo o TACGAL e o que está pidiendo a empresa é que os que tiñamos, que os designásemos, porque eso é o que corresponde agora. Con respecto á revisión económica, decir que cos pliegos anteriores o importe para 10 anos era 12.793.514,25, é dicir, 1.279.351,42 por ano, e coa revisión aplicando os importes para esos mesmos 10 anos que nos indica o TACGAL, quedaría en 12.089.492,97, o que sería, o que contempla unha suba de 85.978,72 euros entre os 10 anos. É dicir, anualmente 8.597,87 por un ano, co cual consideramos que, bueno, se polo ben dos traballadores, evidentemente nos temos que mirar por eso. En un contrato tan grande non é unha cuestión que vaya a paralizar ou a perxudicar ao Concello. PSCT, por favor. Vale, o primeiro que teño que preguntar é que este certificado de existencia de crédito do día 16 de abril do 2025, do que se fala nesta proposta de inicio de contratación, por que importe é? O sea, que importe de existencia de crédito é? A interventora? Perdón? Vai a contestar a interventora. Abre el micro, Mónica, por favor. Es que no...
pero existencia de crédito, entendo, é prorrateado os 12 millóns entre 10 anos, ainda así. Sí, o acabo de decir en toda a intervención. Pero non me saen as contas aquí. Digo porque hai un erro grave, eu creo que é grave, aínda que entendo de onde ven o erro, pois un 20% está mal feito, está mal calculado, foi un corta e pega, e, por tanto, os importes... Vale, bueno, pois entonces vayámonos todos, por favor, ao documento do que eu estou falando. Eu estou na páxina 4 da proposta de inicio de contratación do recollida de lixo, donde pon precio 6.472.291,58 euros. O IVA do 10% está ben calculado, son 647.229,16. A suma de total de IVA incluído, 7.119.520,74, está ben calculado, pero cando nos vamos ao valor estimado do contrato, a que hai que sumarlle o 20%, a suma de 6.472.291,58 máis o 20%, que é 1.294.000, non dá 7.561.088. Non está ben calculada esa suma, é o que vos estou dicindo. No, María, mira, o acabo de dicir en toda a intervención. É un prorrateo. E dentro do prorrateo de 10 anos está tamén o anual. En que mes estamos agora mesmo? En xaneiro? No. Por lo tanto, bota as contas ben. Non me está desentendendo. O documento, non me está desentendendo ou non me estou explicando ben, disculpade. Mirade, o documento que vamos a aprobar hoxe ten un erro de cálculo, non hai ningún prorrateo, é 6 millóns máis 1 millón, non dá 7.500.000, non dá. Esa suma está mal feita, coincide co dato da licitación de xuño, é dicir, hai un corta e pega mal feito aquí. Mirade, estou na páxina 4, podedelo facer coa calculadora do móvil, quero dicir, é unha conta moi fácil de facer. Lote 2, sumade 6.472.291 máis 1.294.000, hai un erro en este documento e coincide, además, co importe do lote 2 do ano pasado. Estou no documento que vamos a aprobar agora, Virginia, no que estamos debatendo agora. Páxina 4 de 6. Eu che estaba contestando ao que é a memoria en sí. No, se hai perdón. un erro aquí nos considerandos da proposta de alcaldía, bueno, o subsanamos, non hai ningún problema. Podes aprobar e despois facer unha adenda. Claro, es que eu pensei que falabas da memoria, por eso che dicía. Non, estou falando do documento que estamos votando agora, que hai ou a conta está mal feita ou foi un corta e pega, que eu creo que é o que pasou do ano 2024, ou de xuño de 2024, porque coincide o importe, pero se o faz un cálculo básico, está mal. 7.766.749,85. Sí, estou no lote 2. É fácil de facer a conta, o sea, non vos liedes, é unha regla de 3 básica, non? Decir, Sí, tranquila, non estamos en clase. Bueno, pois para non estar en clase, unha simple profesora de ciencias decatouse dunha regla de 3 mal feita dun concello onde traballan profesionais. E despois falamos de prepotencia, claro, é que... Tiven que tirar de prepotencia porque me dixelles, tranquila, non estamos en clase, estou corrigindo un dato que é importante. É un problema, eu creo que inherente. Pode que haxa un problema aí, o van a cotexar e comprobar en intervención. Bueno, en todo caso, vamos a aprobar a proposta e habería, en todo caso, unha corrección. Porque o que non vamos a facer é paralizar máis o asunto, evidentemente, por unha errata. Alguna cuestión máis? Sí, si este tema se vai votar así, bueno, nos non imos votar a favor, obviamente, hasta que non estea corrixido. Non sei se agora detectamos todos onde está o erro do documento. E outra cuestión que quería dicir é que non sei en que momento dixeches ti agora que o ano pasado alguén... Digo que non sei en que momento dixeches agora ti que alguén o ano pasado che dixera que iba como moi alto o importe deste... Sí, está o pleno gravado.
Sí, bueno, descoñezo quen foi, pero vamos, non era só que non fora inflado, senón que agora temos que subirlle 85.978 euros con 72, entendo eu, para axustarnos ao que di o TACAL. Entón, tense discutido moito neste pleno, estando ti na oposición, sobre o tema da municipalización, sempre había o tema dos custes, e ao final retrasamos, quizás por non poñer ben os datos dende o principio. Por certo, datos que, igual que nos pasa co seguinte contrato, foron encargados. Tamén digo eu, a empresa a que todos lle pagamos para que redactara este contrato, devolveu os cartos despois de que os datos que nos puxeron non se axustaban a legislación. Explícome, nós o ano pasado, igual que agora co das piscinas, tivemos na man un documento que fora, penso eu, de memoria che falo, dunha empresa de Pontevedra, me sonaba a min, que era unha empresa de Pontevedra, que fixera os custos, a estimación de toda esta licitación. Esa empresa altruistamente non traballou. O Concello de Teo pagoulle un importe, eu descoñezo, non o solicitei, podería solicitalo, e esa licitación saiu, tivemos que retratar a licitación porque non estaba ben calculada, nin estaban axudicadas as persoas aos seus lugares, e agora que pagámoslle, perdimos 9 meses, sí, es que soplamos todos, porque claro, levamos discutindo do lixo, calculo eu, 6 anos tranquilamente. 6 anos discutindo deste contrato. Logo dis que estaba aquí os contratos sin axudicar. Amiga, é que non é tan doado sacar un contrato de licitación do lixo. É máis, ti tiveche lo que encargar, que aquí, hasta que chegou este goberno, non se encargaron outros contratos de licitación, redactábanse internamente. Claro, todo en precario, pero bueno, ti pagaches por un que tivo que ir ao tribunal e dicirche ao tribunal non está ben, corrixe isto e corrixe isto. Alguna cuestión máis? Benegar? Bueno, nos lonxe de entrar en máis polémicas, o que sí que quero comentar é que isto volve a pleno, porque esas bases que vos expuxestes no seu día pois non eran tan espléndidas como vostede dicía, porque senón non terían que volver aquí para nada. E se o TACAL viu que había que dividilo en lotes, por moito que non queramos seguir peleando, pois non eran tan espléndidas e están feitas por unha empresa externa que entendo que nos costou os nosos cartos. De todos modos, xa anuncio que nos ímonos a abster porque non é o noso modelo de recollida de lixo, non se intenta reciclar para nada, seguimos co mismo tema, o único que aparece un contentor máis. E con respecto a isto, sí que quero decir que eu recordo os puntos de información sobre o uso do contentor marrón que se puxeron algún aí en Cacheiras, en frente a onde estaba o Barché e demais, e, pois, eso nin estuvo demasiado publicitado, nin houbo demasiada xente aí, porque a min me cuadrou un día inteiro de traballo pasar por aí constantemente, nin pasou nadie, o sea, eso sin pena ni gloria, polo que eu teño entendido. Entonces, bueno, espero que tomedes cartas no asunto e expliquemos ben en que consiste o contentor marrón. PSOE, por favor. Bueno, pues nos temos que decir que estamos un pelín sorprendidos por este tema. En principio está supoñendo un novo retraso, a un retraso que xa teñamos acumulado do goberno anterior, pero casi lles imos a chegar ao mesmo plazo, como sigamos así. Temos as nosas dudas de que en estes pliegos que, como digo os compañeiros, pagamos todos os tenses cos nosos impostos, non podan xurdir outras eivas. A verdad que non nos gusta demasiado este tema, e nos imos a abster. Bueno, pois moi ben. Un pouco por contextualizar. A ver, eu sempre teño a esperanza que cando fale se me escoite e se me entenda. Outra cousa é que a lo mellor eu non traslade ben as cousas, pero acabo de diciros que poderíamos enfrascarnos en un contencioso administrativo e que teríamos moitas posibilidades de gañar. O que hai que sopesar é se nos interesa correr ese risco e se nos interesa seguir como estamos. O cal, como somos equipo de goberno, decimos non nos interesa. Sobre todo, tendo en conta que é unha mellora para os traballadores, en pro de axudar aos traballadores tamén, que aquí non queremos poñerles ninguna traba. Eso por un lado. A empresa fixo os cálculos perfectamente. Acabo de explicar no turno anterior que unha vez que se aprobaron os plegos cos importes basados no que había en ese momento, non podemos inventarlo ni ir a futuribles. Unha administración, cando pone algo nunos pliegos técnicos, ten que estar basado en algo. Evidentemente, non pode aleatoriamente decir, pois ahora quero que ganen estas persoas isto. Non funciona así isto.
Isto é diñeiro público, ten un tratamento especial e todo ten que ter unha explicación. Por lo tanto, a empresa non fallou, equivócaste. E volvo a decir, e volvo a explicar ás veces que faga falta hasta que se me entenda, que os lotes non te poñe en ningún lado que tes que dicir unha recomendación que nos fai o Tadgal. E nos acatamos, porque non nos importa. Pero xa estou dicindo que se va a dobrar o persoal, tanto en un lado, en un lote, como no outro. Mais alá do erro, que aí, bueno, pues miraremos e correxiremos, por suposto. E gracias por avisar. Pero non confundas con eso, porque non tes razón ninguna. Tamén clarificarte que os plegos administrativos se fan na casa, como sempre. O que se externalizou foron os plegos técnicos, porque eso supera a cualquier técnico desta casa, dito por eles mesmos. Os estou parafraseando. Aparte do volumen que temos, que eso xa é outra cuestión. Entón, que non se externalizaban nunca os plegos? Imposible, tiñades todo en precario. Portavoz socialista, evidentemente un retraso, por suposto, pero temos que acatar a legislación para facer as cousas ben e evitar esas posibles irregularidades que antes deslizábades. Aquí non va a haber ninguna irregularidade. Hai que facer as cousas ben. Concretamente, que me dixo que o contrato era alto, aunque despois me pedías polos traballadores e xa che dixen, hombre, dificilmente, se lle coarto os cartos aos traballadores, dificilmente van a pagarlles ben. Polo tanto, a empresa non fallou. A empresa o fixo conforme ao que tiñamos. E volvo a insistir, os pliegos aprobáronse en pleno en xunio e a empresa meteu en rexistro en agosto, concretamente, a nova negociación. Nos que sabíamos ni que sabía a empresa a que negociación se iba a chegar. Eso son cousas entre as partes, non entre nós. Nos la meten e, lóxicamente, o Tadgal, pois, bueno, nos fai esas recomendaciones e nos exixe que fagamos eso. E o facemos encantado, insisto. Non hai ningún problema nese sentido. Por lo tanto, bueno, eu creo que está bastante claro o tema. Mais aló, insisto, do erro que parece ser que has detectado e que te agradezco e que pode ser, pois non sei, teño que mirar, evidentemente. Este xa era o segundo turno, non? Vale. Pois, PXCT, por favor. Simplemente ímonos abster, bueno, entre outros motivos, porque non o comentamos antes, pero bueno, teríamos que retraernos o debate de xuño do 2024. Non é o modelo de recollida de lixo que defendemos, e é máis, cada vez este modelo que vos propoñedes parece que fai augas e parece que aquel outro modelo que se debateu aquí, que non se aceptou, pois tampouco era tan errado. Quero dicir que aquí das por sentado que este é o único modelo posible, e o que escollestes vos, o pleno aprobouno porque efectivamente tedes maioría absoluta e en xuño do 2024 aprobouse cos vosos votos, pero non houbo máis debate agora para esta redacción posible que acatar o que di o Tadgal, a resolución esta que aparece aquí. Bueno, por tanto, hai que corrixir este erro porque este dato sí que está mal, ímonos a abster, ademais, porque non concordan os datos. Bueno, a ver se agora de verdad xa deixamos de estar en precario e vai o contrato para adiante. Moi ben. BNG, por favor. Bueno, nós, como dixemos, non é o noso modelo, non se incentiva a reciclaxe e hai unha directriz europea, a non ser que se cambie próximamente, que di que as taxas as vamos ter que pagar cas cotas dos veciños. Entón, estamos falando dunhas cantidades moi altas, hoxe en día non se cubren, e iso vai repercutir en toda a veciñanza. Se non incentivamos que desaparezca a tonelaxe de residuos, vamos a pagar unha barbaridade, e hai que dicirlo claramente aos veciños. O noso modelo tamén, PSOE, por favor. Bueno, pois mira, perdoa que antes non te contestei ao de compostaxe. A ver, nos publicitamos e poñemos a disposición dos veciños toda a información do contenedor, perdón, da fracción marrón. O que non podemos é obligar a xente a que vaya aos sitios, evidentemente.
máis alá de publicitarlo, intentar que a xente acuda, bueno, tamén hubo unha charla aquí moi importante sobre ciberseguridade para os adolescentes, e, bueno, a xente a veces ven, outras veces non ven, eso non o podes prever, lóxicamente. Eu xa sei que teré a culpa incluso hasta das borrascas, pero resulta que non. Vale, despois, outra cousa é que me digades, non é o noso modelo, queremos outro, vale? Eso é aceptable, evidentemente. Pero, pois, María, tivechedes tempo, porque gobernastedes aquí 16 anos, e aínda tuvístedes, porque cumplístedes tanto as prórrogas, esgotástedes as prórrogas. Evidentemente, non é unha solución para o Concello de Teo co orzamento que ten, e xo expliquei, pero xo volvo a explicar clarísimamente, a municipalización. De feito, eu recordo que ao anterior equipo lle dixemos, bueno, explicádenos o asunto, os votamos que sí ao estudo, despois veremos. Home, claro, a ver, non había estudo, eran 2 folios, xo digo porque eso o vin persoalmente eu e outro compañeiro que agora xa non está. Evidentemente, eso non era un estudio serio, con datos, ni estudios económicos. Hai que poñerse en que si se te rompe un camión de lixo non é unha furgoneta. Eso son, pois, a lo mellor 1 millón de euros. E que faz se non tes diñeiros nas contas? Evidentemente, non é un modelo para Teo. Non temos esa capacidade orzamentaria. A mí encantaríame. Unha cousa é o que uno desea e outra cousa é a realidade. Polo tanto, municipalizar ese servizo como outros que se fixeron, pois eu, lóxicamente, vou a pandar co que xa estaba feito, pero, evidentemente, non é o mellor para o Concello de Teo ni para as súas arcas. Eso por un lado. Despois dicirche, oye, que si tiñades tantas ideas e queríais a municipalización ou outro tipo de cosas, pois haberla executado. Tiñades a oportunidade de executarla, non o fixestes, ni siquiera fixéchedes un estudio de custes. Polo tanto, é moi fácil unha cousa predicar e outra dar trigo, evidentemente. Polo tanto, bueno, pouco máis que engadir. Nos apostamos porque o TACGAL nos di que melloremos en base a esos pliegos que entraron despois de aprobar os iniciais ese convenio e nos aceptamos, porque, bueno, nos interesa tamén que a xente este contenta. Pouco máis que engadir. Polo tanto, vamos a votar. Votos a favor? Perdón, un segundo que con respecto ao erro quere comentarme unha cousa a secretaria. Bueno, xa está detectado onde está o erro e o erro, gracias a Dios, o está na proposta de alcaldía. Entendo, María, disculpa, que te estaba refiriendo. Vale, E ten efectivamente un erro, insisto, na proposta de alcaldía, pero en cambio os plegos que digamos que é o que va á misa, se me permitides a expresión, está correcto. Na memoria está recollida a cantidade... O acaban de comprobar, Entón, se vos parece, estamos falando dun... Eu recoñezo que a proposta de alcaldía nin a mirei. Di por feito, a ver, eso nos pode pasar a cualquiera, un erro dese tipo. Polo tanto, gracias a Deus, os plegos están correctos, que eso sí que se comprobou. Eu pensei, claro, tamén estaba mirando na memoria, como al principio non concretaste onde o estabas mirando, de todas formas, gracias por avisar. Si ves alguna cousa máis, dila, que encantados. Cando uno se equivoca, hai que corrixir. No, pero bueno, sabedes que o que se acorda agora é o inicio que se delega na alcaldía, como fixemos a outra vez.
O temos claro, non? Todos. Bueno, pois, como facemos? Dúas votacións? Non, se vos parece correcto, sometemos a votación como un carácter suposto normal, eu reflectirei en acta o tema do erro e farei constar que se corrixe e cando se somete a votación se corrixe a cantidade correcta, se vos parece ben. Vale. Sí. Por la nosa banda sí, non sei os demais, que opinan? Vale. Bueno, pois procedemos a votación. Votos a favor? 9 votos a favor. Óscar, eu te convido a se queres votar a favor, sumarte. 9 votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 8 abstencións. Sí, eso digo eu moito. Por lo tanto, queda aprobado. Moi ben, pasamos ao seguinte punto. Outro dos contratos que xenera reparos do que falábamos. Punto número 7. Aprobación inicial do estudo de viabilidade económica financiera para a adxudicación do contrato de concesión dos servicios nas instalacións deportivas municipais da piscina cuberta, climatizada da Ramallosa e das piscinas de verán de Insua Luou e nos Tilos no Concello de Teo. A ver, o dicimos así porque o nome, pero realmente é todo o mesmo, Moi ben, bueno, traemos ao pleno a aprobación inicial do estudo de viabilidade económica financiera. Decir que os plegos técnicos sempre se fan na casa, o que se mandou facer fora foi os pregos técnicos, porque isto supera a calquer técnico, evidentemente. Para a adxudicación do contrato de concesión dos servicios nas instalacións da piscina cuberta e das piscinas exteriores, así como o gimnasio. Este outro, como dicía, destes 18 contratos en precario, dende fai varios anos, coas prórrogas tamén esgotados, ao igual que o anterior. Xa comentamos nas comisións informativas nas que se dictaminou este asunto que contemplamos melloras importantes para os pregos. É un dos grandes contratos do Concello cun importe para 20 anos de 22.984.520, é dicir, 1.915.376,666 ao ano. De feito, o importe para os 20 anos, sin prórrogas, aquí xa non habería prórrogas, son os 20 anos que engloba todo. Polos que se saca a concesión, bueno, tamén decir que a lei de contratos permite, dependendo da inversión que se solicite, permite hasta 25 anos. Nos quedamos en 20. Isto está axustado, lóxicamente, á lei de contratos. Como dicía, permite hasta 25. Xa que a inversión exixida é moi forte, que agora desgranarei. Concretamente, 1.537.541,32 IVA incluído. Esa inversión que exixiremos contempla, entre outras cousas, primeiro, reparaciones necesarias, non sei se sodes usuarias ou se falades con algún vecino, pero evidentemente xa se necesitan esas instalaciones, moitas reparacións, obras de reforma, ampliacións, tamén un novo módulo de vestuarios, ademais de eficiencia enerxética. Tamén exiximos equipamento e material deportivo de derradeira xeración. Tamén, outro punto importante, que non é tanto de instalacións, pero que sí, desaparece a aportación municipal al servizo. É dicir, os veciños de Teo estábamos pagando unha subvención anual á concesionaria que explotaba estas instalacións de 31.075 euros. É dicir, lle deixamos explotar e gañar diñeiro e a maiores lle damos unha subvención. Descoñezo o que se pactou, ni en que motivo se pactou isto, pero, bueno, non entendo moi ben por qué, xa digo. Por lo tanto, aforraríamos ese custe, que desaparece esa subvención, e ahorraríamos en esos 20 anos 621.500 euros menos a pagar por todos os teenses. Con respecto ás tarefas, bueno, sabedes que además é un tema bastante polémico, estaban pendentes de actualización dende 2017, suba que non se levou a cabo, como todos coñecemos, aínda que os pregos presentados polo propio Concello así o especificaban, que se iba a subir. Que todos sabemos, rematou nunha sentencia que condea a pagar ao Concello 106.565.095 euros, precisamente por incumplimiento de pregos, ademais dos outros 50.000
que eu inicialmente non había comentado, pero, bueno, alguén xa se destapou. Lle deron outros 50.000 que se habían negociado, que evidentemente o equipo de goberno truxo aquí a pleno, e que se aprobaron, nos votamos a favor desos 50.000, porque aquí o que se presentou é que para evitar unha demanda de 106.000 euros, lle dábamos esos 50.000 euros. Eu non sei se o pacto era os damos isto en compensación e despois actualizamos as tarifas, ou non sei exactamente que consintiu o pacto. O que sí es que a nós se nos presentou eso. Por lo tanto, se lle deron 50.000 euros por evitar unha demanda que despois chegou en 2023 e da que sí o dixen públicamente, a mí non se me había comunicado absolutamente nada. Bueno, evidentemente, insisto, esos 50.000 euros efectivamente se truxeron a pleno, nunca sei, es que nunca hablé de esos 50.000 euros, pero, bueno, xa que o fan, ben, co beneplácito do pleno con esa explicación que se nos deu. Evidentemente, ya vemos a finalidade que tuvo esas maravillosas negociacións, e a broma en total nos vai sair en 156.000, 50.000 que xa lle deron e 106.000 que van a salir agora das arcas, 156.565,95 a pagar por todos os teenses. Bueno, cada un que saque as súas conclusiones. E como iba dicendo, as tarifas máximas se actualizarían nun 20% con respecto ás que hai agora. E suporía entre unos 4 euros e 6 euros que é o máximo, que é o abono familiar. Evidentemente, nos pliegos se contemplan as consiguientes subidas que suporían céntimos. Porque se o que se pretendía decir é aforramos un montón de diñeiro para os teenses, bueno, eso supón céntimos. Tamén, seguindo co que iba dicendo, moi por debaixo do que pagan en outros ximnasios da contorna, Ames, Santiago, bueno, poderíamos citar unos cuantos. Con respecto ao factor recursos humanos, emprego, que tamén nos preocupa moito, mantense o número de traballadores subrogados, concretamente 23 persoas, traballadores por los que, velamos por unha mellora de retribucións conforme ao convenio colectivo de aplicación, o cal vai a supoñer a concesionaria unos 285.310,23 euros ao ano. A oferta das piscinas exteriores está toda en xeral moi mellorada. A Ramallosa estaría 92,5 horas a semana en invierno e 65 horas semanais en verano. Os Tilos e Lugo, piscinas exteriores, os Tilos non porque xa o facía, abría de mañá e de tarde. Abrirán en horario de mañá e tarde, concretamente a de Lugo, que dende fai 5 anos para cá, as de Lugo só abrían de tarde. Al menos, insisto, os últimos derradeiros 5 anos. É dicir, pasarán a 56 horas semanais mañá e tarde, dende o 15 de xuno hasta o 15 de setembro. É dicir, 93 días abertas. Falamos das exteriores, Ademais, así, o persoal subrogado poderá completar a súa xornada, porque teño entendido que ato de agora, como non abrían as de Lugo pola mañá, os mandaban para casa, pero sin salario. Polo tanto, a mí eso me parece, eso sí que é precarizar a xente. Polo tanto, eso tamén vaise corrixir. A previsión de usuarios estimada será de 2.963 usuarios. Como sempre, como no contrato anterior e en outros que se están corrixendo, o que traemos a pleno é a aprobación do estudo de viabilidade financiera e a delegación na alcaldía como resto de contratos para unha maior axilidade, porque aquí todos sabemos que temos o pleno unha vez al mes. Polo tanto, o que podamos ir avanzando é o ideal. E, sobre todo, a ver se logramos canto antes poñer en orden todo isto, pero hai que recordar que ni siquiera levamos 2 anos aquí, Eu sei que as licitaciones, non me vai a explicar ninguén, son complicadas, ninguén dixo que foran fáciles, pero, non é o mismo 16 anos que, ni siquiera 2 anos que levamos aquí. PSCT, por favor. Imos votar en contra da proposta, a verdade que o estudio é completo, eu, además, tive a oportunidade de poder lelo todo. Hai 2 cuestións que eu creo que son de peso.
A primeira é a licitación por 20 anos, que xustifica porque hai que facer unhas inversións e entonces que só un contrato a 20 anos sería, digamos, o que lle compensaría a empresa para facer esas inversións e esas dotacións que se propoñen aquí. Eu penso que unha licitación a 20 anos é demasiado longo. Non sei, a maiores do termo económico, un ten que manexar contextos sociais, políticos, etc. Eses 50.000 euros que ti falabas que viñeron aquí a pleno, lembremos porque polo medio hubo unha pandemia, a empresa pediu unha compensación porque durante esa época a xente non puido ir ao gimnasio, etc. Ben, pero o que é de peso é las tarifas aplicables en la primera anualidad, leo en castelán porque obviamente as empresas non manexan, a pesar de que esta é de Coruña, outra de Pontevedra, esta de Coruña, o idioma do país. Las tarifas aplicables en la primera anualidad del contrato sufrirán un incremento del 20% sobre las aprobadas en la ordenanza fiscal del 13 de julio del 17%. Tú me dirás, María, que teñen que actualizar o IPC, bla, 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 me lo creo. Y un incremento de un 2% anual, de modo que el contrato se situará en umbrales de rentabilidad del mercado, tal y como se extrae de las tablas expuestas. Es decir, que non só nos van a subir as tarifas unha vez, senón que anualmente se nos vai subir esa tarifa. Ti fas uns cálculos básicos, porque obviamente eu penso que non eres usuaria da piscina municipal, do gimnasio, é verdade que os abonados pagamos un abono básico, pero tamén é certo que logo tes 6 euros a maiores se vas á piscina, 12 euros se tes as actividades de sala, etc. etc. Por tanto, non é real que pague solo o abono. Unha familia normal pode estar pagando en torno a 50, 64 euros se xa hai dúas persoas da familia que queren ir á actividade de sala. O 20% de 64 euros non son 6 euros como ti dis, sino que xa nos subiría por enriba dos 70 e pico. E a eso, 2% cada ano, durante 20 anos, que non contempla situacións extraordinarias estruturais da sociedade, que pode haber outra crise, que pode haber outra pandemia, etc., que nos van a estar subindo as tarifas. Por tanto, ti que en oposición nunca aprobaches unha suba de tarifas, ves aquí cun contrato a subir as tarifas da piscina municipal. Ben, que recaigas a responsabilidade sobre vos. Nos non imos a aprobar ningunha suba de tarifas. Benega, por favor. A nós chamanos a atención que o contrato sexa 20 anos, como ben di a compañeira, e sobre todo chamanos a atención falando de que é pola inversión para que lle salga rentable. 1,5 millóns de euros en 20 anos son 75.000 euros ao ano. Tal como está o estado de algunhas das instalacións, me parece un pouco irrisorio, a verdad. Deberían, xa que van a ter un contrato a 20 anos, pois deberían invertir moitísimo máis, sobre todo porque vai haber un incremento das tarifas, un 20%, e en 20 anos, a un 2% ao ano, pois botadas contas. Vamos a acabar pagando bastante. De todos modos, sí que nos alegra de todo isto a ampliación de xornada dos traballadores. De feito, é o único que nos alegra de todo isto. Despois, polo resto, pouco máis que decir. O servicio vai se encarecer, non vai haber unha inversión real nas infraestructuras e a 20 anos é unha hipoteca para se hai un cambio de goberno en algún momento. Por favor, PSOE. Ben, pois, lendo a proposta e demais, nós tampouco estamos de acordo. Obviamente, punto número 1, os 20 anos, nos parece excesivo, é unha hipoteca importante que se deixaría aos gobernos posteriores e non creemos que sexa doado, independientemente do que comentabades antes, que a inversión dividida en 20 anos non é tan cuantiosa. E despois, por suposto, indiscutible, a subida do 20% máis o incremento que comentaba María e que se ve nos plegos anteriormente. Vos no voso programa de goberno, cando presentastes a candidatura e vos presentastes ao Concello de Teo como alternativa, tiñades moi clarito aquello, non vamos a subir os impuestos e tasas, lo mismo es, as tasas as pagan os veciños, e esta subida nos parece importante e afectaría a gran parte da poboación, porque somos moitos os usuarios da piscina. E a llevar este tema, me gustaría saber que si este contrato ainda tardará en executarse, este verano teremos algunha mellora nas piscinas ou van a seguir como están? Nas exteriores, sobre todo, me refiero. Pois iso, sobre todo, depende da licitación. Nos vamos a darlle todo a rapidez que podamos, pero evidentemente sabedes perfectamente, porque non é a primeira vez que o dicimos aquí, además, alguno de vos fuchedes concelleiros de goberno, como ti, que gobernabas co
co actual PXCT, con María, e sabes perfectamente, tanto é así que eu me encontré, vos dicides que é unha hipoteca, a mí me hubiese encantado encontrarme todas esas hipotecas en vez de precariedade, que foi o que me encontré, evidentemente. Despois, dicides que moito tempo, 20 anos. Vamos a ver, hai un concepto básico. As empresas montanse para ter un beneficio, eso o entendemos, non? Teñen que facerse cargo do persoal, e, ademais, canto mellor lles vaya, que a mí eso non me preocupa, mellor coidarán aos traballadores. Non sei se vístedes o número, o BNG, eso que sí, que se lles subía. Evidentemente, María, esa exposición, un pouco, se me permites, e sin que te ofendas, tan simplista, non funcionan as cousas así. A ti, verdad que te han actualizado o soldo todos estes anos, que se non estaríades con a carta na rúa, pois esta xente tamén. Polo tanto, para que se podan actualizar as cousas, non só é iso, sino que, ademais, supón céntimos. Evidentemente, estamos en 2025. En 2045, todo non quero pensar como ha subido. O pan, que son cousas imprescindibles, o aceite. A portavoz do PSOE reseñaba que no noso programa dicíamos de non subir os impostos, cousa que ha sucedido. O único que vamos a subir, primeiro, executar o que unha administración seria ten que facer, os seus propios plegos, porque entendo que non queredes. A ver, os creedes moi listos, pero ao final habedes pagado as uvas todas de golpe. E ese diñeiro dos veciños. Os 156.000 euros son dos veciños. Non é meu, ni teu, é de todos. Polo tanto, habedes pagado exactamente igual, e os veciños 3/4 do mesmo. Eso por un lado. Hai que intentar non confundir a xente e, sobre todo, sementar que o diñeiro público é de todos. Eso por un lado. Despois, non se han subido ningún imposto. Se cumple cos plegos, se cumple con a lei de contratos, que se non a coñeces, cando queras che paso unha copia, e obligan, lóxicamente, ten unos condicionantes, unos pliegos técnicos, que hai que cumplir mínimamente. Estamos aplicando o mínimo. Eso por un lado. E despois dicirche que aquí o único imposto que se vai a subir, que é moi ben o que sinalou antes o portavoz do BNG, é o do lixo, porque o manda a legislación estatal. Va a haber unha subida forte, efectivamente, porque o manda a legislación estatal, concretamente unha lei de 2022. Estamos intentando frearla todo o que podamos para aplicarla no último momento. Pero, evidentemente, vamos a cumprir coa lei. Ese vai ser o único imposto que se suba, gracias ao Goberno Central. O resto están estáticos. E iso podedes ir a preguntar a tributos, a intervención, donde que irades. Evidentemente, nunca chove a gusto de todos. Eu sei, María, que ti, o teu goberno, o houbera feito infinitamente mellor. Foi unha pena que non o fixérades, ni este, ni os outros 17 dos que sempre falamos. E, bueno, aquí, o que dicimos, se sube un 2%, calculare un 2% en 6 euros, que é o importe máis caro. Estamos falando de céntimos. Cando está subindo o pan, o aceite, outro tipo de produtos que sí que son de necesidades absolutas e básicas. Isto, ao fin e a cabo, é un ximnasio. Tamén dicirte, María, non saques conclusións, porque, bueno, non sei de onde te sacas ti, que eu nunca estuve nese ximnasio. Eu fui usuaria moito tempo con abono familiar, polo tanto, sei do que estamos falando. PXCT, por favor. Estivo moi mal traído, pero agradezoche que traigas o exemplo do soldo. A min, se eu miro para atrás nos 20 anos anteriores, a mí non só me conxelaron o salario, Lucía, sino que me reduciron un 5% o salario. Un 5%. Ti, con estes pregos que vamos a aprobar agora, estás garantindo que, independentemente de que si se nos volve a baixar o salario aos traballadores, as taxas van subir. Porque son 20 anos. Ti podes asegurarme que en 20 anos non me van a actualizar o salario o 2%, me va a subir o salario durante 20 anos o 2% cada ano? Pois mira, se o podes asegurar para todos os traballadores do Concello de Teo, hasta te votaba a favor. Pero ti eso non o podes garantir. Non o podes garantir. Ti non podes garantir que non vai a haber unha recesión e suban os prezos un montón. E con isto, o que estamos
firmando e que eles, independentemente deso, van a subir un 2%, porque senón sí que estaríamos nós incumplindo o contrato. Entón, de facto, é unha subida de taxas. É unha subida de taxas, e iso non o vamos a aceptar. E non é unha cuestión de céntimos, porque, volvo a insistir, eu pago con abono familiar e unha actividade de sala e unha piscina 54 euros o mes. O 20% de 54 non é unha cuestión de céntimos, hai que multiplicar por 0,2 e dá 9. Benegá, por favor. Eu volvo a repetir o mismo. É moito tempo para solo exixir unha inversión de 1,5 millón de euros nas instalacións que se van a degradar en 20 anos. Xa están degradadas agora. Non sei se non me expliquei ben ou non sei de que estamos falando. Vamos a pagar máis cuotas e vamos a ter unhas instalacións peores. Esa é a realidade desto. Despois sí que aproveito, como vostede dixo, que eu dixen o da subida das taxas do lixo, por eso nós decimos que hai que baixar o tonelaxe, que é o que nos baixa o precio. Vostedes non fan nin caso. E é unha directriz europea, non é unha directriz de outro sitio. PSOE, por favor. Sí, solo dúas cousas. Bueno, comentaches sutilmente que hasta ahora non subiste os impuestos, efectivamente, pero xa nos estás dicindo que unha vez que se aprobe isto, impuestos, tasas, como lle queiras chamar, si se van a subir. E efectivamente, non sei de onde sacades o dos 6 euros, pero hai moitas máis cantidades que se pagan no gimnasio e na piscina cuberta. E penso que, non sei se non me escoitaches ou non respondestes, si se vai a facer algún arranxo, porque estamos a piques de comenzar a temporada piscinas exteriores, e isto, por suposto, non vai a dar tempo a que asuman e demais. Si se vai a facer algún arranxo, porque son importantes os que fan falta nas piscinas, polo menos para este ano. Sí, bueno, pois disculpa que a lo mellor non che contestei. Evidentemente, estamos inmersos en unha licitación, unha concesionaria en precario, non va a hacer absolutamente nada, sobre todo cando intentamos que antes de verano isto salga. Evidentemente, cando chegamos, nos encontramos as piscinas pechadas e acometimos un montón de reformas. Aquí está o concelleiro afectado, que si quere pode relatar moitas das que se fixeron. No estado ideal? Non, evidentemente, pero, bueno, nos entramos aquí en xunio e o 15 abrían. Por lo tanto, bueno, eso por un lado. Despois, María, ti non che preocupes, porque tanto a María como a Maite, evidentemente, nós non vamos a incumplir ni a lei de contratos, aínda que haxa que acometer subidas, porque aquí a lei cúmplese. É o mismo que che decía co caso das basuras, que nos obliga a Administración Sánchez a subir por lei, evidentemente, e además non é aquí, en toda, evidentemente, España. E ti o sabes perfectamente, ou deberías de saberlo. Que quere dicir isto? Que nós, era o que intentaba explicar antes, nos pliegos administrativos temos a obriga de subir todos os anos. Evidentemente, non podo asegurar se va a haber unha pandemia, ti tampouco. Non podo asegurar se mañana va a amenizar aquí unha nave extraterrestre, non, evidentemente non podo. Pero sí que tenemos cláusulas contractuales que, se hubieras leído con detenimento todos os pliegos, verías que nas situaciones excepcionales pódense facer cousas. Cando cheguemos a ese ponte, xa o cruzaremos. E espero non chegar, evidentemente. O que sí, innegable, evidentemente, o 2% que se vai a subir, claro. Vamos a ver, eso é como todo. Nós estamos falando, tedes unha tabla de tarifas no que se vos pasou. Por lo tanto, aí podedes ver, a cantidade máxima son 6 euros. Despois, se ti vas incrementando, eso como se vas ao cine e compras palomitas. Bueno, pero a lo mellor outro quere gominolas tamén, e a lo mellor outro quere 2 Coca-Colas. Por lo tanto, vai a pagar máis. Eso xa a gusto do consumidor e do que poda pagar, evidentemente. Que che parece pouca inversión? Bueno, o que intentamos sobre todo é que non nos quede deserto o contrato, que esa sería outra, e seguir en precario e que nos caiga outra denuncia por incumplimiento de pliegos, que eso é unha vergonza, porque evidentemente presentan unos pliegos anterior á administración que ni siquiera cumple, e o redactan eles. Oye, pois xa para eso, aínda ides a pagar exactamente igual, xo aseguro, porque a lei de contratos non vai ter pedaz con ninguén. Ni PP, ni PSOE, ni BNG, ni nada de nada, ni PSCT.
evidentemente, e aquí se han pagado de golpe 156.000 euros por esas no subidas, que, insisto, é diñeiro de todos os veciños. Porque non é que teña unha caixa e o teña aí o diñeiro, non, non. Eso sae dos impostos directamente dos veciños. Eso é así. Bueno, polo tanto, nos pensamos, inda que todo é mellorable nesta vida, que son unos bons pliegos que velan polo factor humano, que van a dar máis servicio, que as instalaciones, aparte de que nos pliegos ven que teñen que manterlas hai unos condicionantes, non é facer esta obra e acabouse, eso veñen nos pliegos, o que pasa é que hai que leerlos, claro, enteros. Bueno, procedemos á votación. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? 8 votos en contra. Pasamos ao seguinte punto, damos por aprobado o punto. A ver que queda agora. Bueno, pasamos ao seguinte punto, o punto número 8, proposta da Alcaldía de aprobación do convenio do proxecto Parque Compostela Rupestre. Aquí temos que incluir, facer unha votación, porque non está dictaminado en comisións, facer unha votación para incluir este punto na orde do día. Ahora o que vamos a facer é votar a inclusión. Bueno, tamén comentar a urxencia. Pois decir que estos pregos, chegaron ao Concello de Teo por rexistro o 23 de abril de 2024, como quen di antes de ayer. O resto dos concellos o tiñan en xaneiro de 2025. É un convenio e un acordo que se asinou o primeiro en 2022, creo, bueno, era na anterior corporación, un acordo bo para Teo, un convenio, a ver, decimos o mismo, a último perfecto o crucificaron. Evidentemente, isto foi unha cousa entre, bueno, aquí nos pedían urxencia, premura en aprobar, o departamento correspondente chamou a Diputación e dixo, oye, mira, pero es que tedes que mandarlo o que vamos a aprobar, por lo menos para saber o que vamos a aprobar. Dixeron que non, que o tiñemos, e a media hora chamaron pedindo disculpas porque o resto de concellos o tiñan en xaneiro. E aquí chegou, está no informe tamén dos técnicos, o podedes ler, o 23 de abril de 2025. A ver, sin máis, isto pode ser un error de calquera funcionario, pensar que o mandou, non o mandou. Non quero darlle tampouco máis importancia da que ten. Por ese motivo, non foi a comisións informativas, porque non o tiñamos. Entón, non podemos traer ni falar aquí, falamos de certezas, non de cousas intangibles, aunque a veces sí, pero bueno. Entonces, a renovación, o que se trae aquí... Bueno, vamos a votar a inclusión, se vos parece, na orde do día. Votos a favor da inclusión do punto na orde do día. 17 votos a favor, polo tanto, queda incluído na orde do día. A ver, entendo que todos sabedes un pouco que o convenio, o proxecto do Parque Compostela Rupestre, o que traemos aquí é o convenio que os pasamos. Sí, non? Sí, porque ven a orde do día, perdón. O convenio do proxecto do Parque Compostela Rupestre que vai a permitir a xestión conxunta e compartida do citado Parque Arqueolóxico, seguindo o modelo facilitado pola Diputación, con pequenos cambios nas cláusulas de carácter administrativo, non ten máis problema, os cales se poden consultar e podedes consultar no servicio de secretaría. Bueno, o pasado tamén informaros que o pasado mes de febreiro comenzaron os traballos en diferentes zonas de Rozado que incluían 5 grandes áreas da necrópole megalítica que engloban ata 17 mámoas desta área arqueolóxica. Actuación, bueno, creo que estades al tanto todos un pouco porque además somos publicitado en redes, incluso na web institucional. A actuación consiste na limpieza da área integral de proxecto de cada xacimento e da súa área, tal como contempla o inventario arqueolóxico do Peixón de Teo e o Plan Básico Autonómico da Xunta de Galicia. Tamén se contempla a ampliación das áreas de protección dos principais petróglifos da ruta como Río Angueira 1, o Teiro do Corno 1, a Fondao ou
a pena bicuda de Loureiro, que inclúe tamén a retirada de algunhas árbores que están a amenazar a conservación das, de laxes e gravados. Finalmente, no novo sendeiro de Monte Piquiño que permitirá vincular esta área coa ruta dos petróglifos, o que permitirá aos visitantes e senderistas non só contemplar as estacións rupestres, senón tamén a gran maioría das mámoas, moitas delas situadas en línea ou agrupadas moi preto da ruta actual. Sabedes que somos en patrimonio bastante afortunados como concello e hai que presumir bastante de todo elo. E, tamén decir que coas xestións municipales que fixemos coa Diputación, que tamén hai que decirlo, cando as cousas, cando a xente ten vontade, pois tamén hai que poñerlo en valor. E faltaría máis. Eu desexosa de poñer todo en valor. Tras esas xestións municipais, nos últimos meses, logrouse ampliar a superficie inicial que contemplaba o plan director. Isto beneficiará a futura posta en valor deste parque arqueolóxico do Monte Piquiño como un lugar de gran significación arqueolóxica, patrimonial e paisaxística. Os traballos realizados a man están rematados, quedan pendientes os que farán os tractores máis a tala dos árbores, según nos informan, virán próximamente a facelo, pero non temos unha data exacta. O que si os convido é que vayades a ver, porque a zona que se limpiou a man quedou espectacular. PSCT, por favor. Sí, imos votar a favor da proposta do convenio, sin máis, un convenio que xa de facto se leva traballando moito tempo en el e, a verdade é que a única mágoa que ten Compostela Rupestre é que con toda esta potencialidade realmente a administración a veces vai moi lenta, porque este proxecto de poñer en valor o Monte Piquiño pois igual xa empezou hai 4 ou 6 anos e aínda estamos agora empezando coas rozas, pero que celebramos as rozas, celebramos que se vaya a unir además coa ruta dos petróglifos como estaba pensado e, nada, a verdade é que neste caso unha alegría. Portavoz do BNG, por favor. Nos consideramos unha moi boa iniciativa continuar con isto por parte da Deputación, da área de cultura, da que nos formamos parte, e votaremos a favor, evidentemente. Portavoz do PSOE, por favor. Sí, pois unanimidade. Nós tamén votaremos a favor desta proposición. Eu, no meu momento de Concelleira de Cultura, xa colaborei co inicio deste proxecto e me parece moi importante que se poña en valor o importantísimo patrimonio rupestre que temos no noso Concello. Efectivamente, sí, xa dicimos que este convenio se puso en marcha na legislatura, se non me falla a memoria anterior, é unha moi boa cosa para Teo, polo tanto, o que é medible non é opinable, e o que é bo para Teo é bo, considero, para todos. Sempre son dese parecer. Tamén dar as gracias á Diputación, porque nesa negociación que iniciamos de ampliación da zona, pois portouse moi ben, foi moi receptiva, recollendo todas as necesidades de Teo e melloras, porque é unha mellora, ao fin e al cabo, para todos. Así que, alguna cuestión máis? PSCT? Nada máis. BNG? PSOE? Vale. Procedemos á votación. Votos a favor? 17 votos a favor, por lo tanto, queda aprobada. Moi ben. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. Mocións, alguna mocións de urxencia? Algún grupo ten alguna mocións? Moi ben, pasamos ao seguinte e derradeiro punto, o punto número 10, rogos e preguntas. PSCT, por favor. Vale, teño 3 cousiñas para falar. Primeira cuestión, que, igual ni siquiera compre falalo aquí, simplemente a min gustaríame o PCXT e eu penso que os compañeros da oposición van a estar de acordo en que de cando en cando, non sei o formato, non sei se unha xunta de portavoces ou como fora, habería que tratar determinados temas para que logo viñéramos ao pleno un pouco máis informados, porque, por exemplo, un dos temas que traigo hoxe, que é sobre información sobre a RPT, pois quizás non é o lugar para ter unha primeira conversa, sino que deberíamos ternos unha reunión que non foi convocada, en este caso, por parte da alcaldesa, e, por tanto, como sí que sei que está agora mismo a debate e hai un certo revuelo nos sindicatos, tamén nos traballadores, e que me gustaría que a alcaldesa aclarara cal é o estado da RPT do Concello.
Bueno, pois mira, os sindicatos ou non te informan ben ou te pasan mal os datos. Agora mesmo estamos traballando na RPT, unha cuestión que viña moi de atrás. De feito, o voso goberno tuvo 2 intentos que non foron adiante, que ninguén nos convocou a ninguna xuntanza ni de portavoces, ni de nada, ni de barrio, ni de comunidade. Pero decirte igualmente que agora mesmo non se va a convocar absolutamente nada porque estamos en proceso, ese é un borrador, os traballadores o saben, os sindicatos o saben, un proceso no que eu non quise, a diferencia, según me comentan, que eu, xa digo, non estábamos enteradas de ningún xeito, ni convocados absolutamente a nada, aínda que si se levou a mesa de negociación, é dicir, se rematou. Estamos traballando e está aberto o plazo para que os traballadores presenten alegacións. Por lo tanto, que os vou a convidar a unha xunta de portavoces a contaros que, mira, que estamos traballando en elo, vamos a ver o que pasa. No, evidentemente no. Para qué? Eso non sería para nada. Bueno, xa che falo porque ti gustache moito e eu o respeto, ademais, pareceme moi ben, ter información, aquí hai plena transparencia, de feito sempre os convido a que faledes cos departamentos implicados, tanto tesorería como urbanismo, como calquera que precisedes, pero hai plena transparencia, pero es que ahora mismo non hai nada que comunicar, estamos traballando en elo e punto, aunque parezca unha frase feita, pero que é así. E se che dixeron o contrario, ou non entendiches ben, ou che mentiron, ou che pasaron os datos mal. Quero pensar involuntariamente. Me parece moi raro que ningún sindicato dos que se senta aquí a negociar dixera que hai moito rebolo. Pero por que exactamente? Se está traballando nelo, haberá cambios, lóxicamente, se aceptarán alegaciones, as que sexan axustadas a dereito e sexan normales. Eu xa comprendo que hai xente que considera que ten que ganar 200 millóns de euros ao segundo. Sí, eu tamén quero estar nesa lista e ti tamén. Pero, bueno, hai que ver as cousas, as alegacións, fundamentarlas e demais. Es que agora mesmo estamos en pleno traballo, porque fai un departamento, además, da USC, que coa alcaldesa non tenido, máis que nas reunións que nos hemos sentado, o que se acordou é, cando presentaran as cousas, iba a enterarme do mesmo xeito e no mesmo instante que o resto dos compañeiros do sindicato. Polo tanto, o que che dixo eso, lle podes transmitir isto. Vale, pois así o farei. De todas formas, penso, Lucía, que tamén Vox Populi entre todos os habitantes do Concello de Teo que a suba salarial da corporación, bueno, do voso goberno vos perseguirá hasta a final da legislatura. Claro, xulgar os traballadores porque queiran subir o salario, porque queiran pelexar polo salario e facelo así deste xeito que ti acabas de facer, a min pareceme máis que lícito. De feito, foi a primeira cousa que fixestes vos. Ben, pois continuaremos. Sí, bueno, espera que che contesto, porque isto merece unha resposta por alusións. Evidentemente, ese intento de subida que vos tiñades frustrados porque non tiñades a maioría absoluta dende fai moitos anos, que intentaste de subir e que non foi posible. De todas formas, xa explicamos que se subeu tanto aos grupos, como aos plenos, como que cobrades en comisión, e se actualizou, ni siquiera subeu un 10% sobre o que cobraba o anterior, no meu caso, alcalde. E iso se pode cotellar. Eso se pode ir a intervención, se piden os datos e o ves, porque eu tamén os vin, evidentemente. Ti, bueno, evidentemente, podes decir eso todas as veces que queiras, a nos a lo mellor nos persigue eso, a vos os vai a perseguir que cobrabades e ni traballabades. O sea, eso... Moi ben, pois eso lle traslado aos traballadores entón con respecto a RPT. No, aos traballadores non lle tes que trasladar tú absolutamente nada, que falan coa alcaldesa cando queren. Ademais, todos, sin distinción ninguna. Eles verán o pleno e coméntalle o que queiras. Pero, evidentemente, vanse a, insisto, coas alegaciones cando remate o plazo, porque aínda remata o 5 deste mes. Eso non cho comentaron? As alegacións? O sea, claro, entón, que pretendías? Que te chamara para enseñarte que proxecto exactamente? E onde se poda mellorar a un traballador, vaise mellorar.
Perfecto, pois quedome con esa frase entón, onde se poida mellorar un traballador, vaise mellorar. Ben, a seguinte cuestión que traigo para comentar é que hai unha liña de bus que cando se sacara aquela, bueno, a lanzadeira esta que vai de aquí, da Ramallosa a Tilos, pasou a ser a demanda. E isto non sei a que... Dixei a verdade, dixei a XG, dixei a liña exactamente na casa que tiña anotada, pero digo vos calé, sai da estación de autobuses e a que vai por Raxó, Penelas, esa liña agora é a demanda, non pasa sempre, só tes que chamar por teléfono. Pero entendo que foi entonces unha das medidas que se tomou a cambio da lanzadeira, porque coincide no tempo. Por eso pregunto. Non foi así, pero a través da Consellería de Mobilidade, porque esa ruta, o igual que a ruta que vai polos Verxeles, a ruta que vai por Pontevea, tiña como medio usuario por expedición. Efectivamente non daba para cubrir. Entón, eles o que fan é a demanda e o transporte pasa sin problema. E así tampouco teñen que levar pois, un autobús grande, vale con un autobús un pouco máis pequeno. Pero o autobús funciona igual, é dicir, a demanda, aparte pusoselle uns carteles en todas as marquesinas nas que iba a ser o transporte a demanda, informando. Vale, e entón, por ese tempo que pasou eso, houbo algunha outra máis que fora a demanda? A de Verxeles tamén? É dicir, pasaron a liña a demanda esta que vai por... A que fai parada en Raxó, e que a hora de memoria non a sei, e outra que vai por Pontevea. Pero bueno, ao miro e cho comento. Pero isto foi anunciado na web municipal? Non, iso é transporte metropolitano, non é o do municipal. Non é o do teu bus, ni nada. En calquera caso, perdón, por clarexar un pouco para os veciños que nos están escoitando, a liña continúa, as liñas susceptibles desa demanda continúan exactamente igual, pasando. Simplemente es por criterios de racionalización. Para que van a mandar un autobús de 55 plazas, xa lo mellor con uno de 20, non se cae o mínimo, o poden facer. Vale, outra cuestión, ali na zona de Luou, porque o punto limpo está en Luou, cando se fixeran as sendas que van desde a Insua hasta Recesende, eu creo que se quitaron os sinais que indican o onde está o punto limpo municipal. Cando esa... se quitaron. Cando foi a obra, quitouse a empresa que fixo a obra, a senda, non sabes, esta senda que vai dende a Insua ata Recesende. E eso despois, digamos que entregouse a obra, que xa sería a finais do 2023, ou principios do 2023 máis ben, xa co cambio de goberno, uns por outros xa nunca se colocou. Probablemente estean aínda na nave de obras e pois se non, pois haberá que poñer outros, pero que decir, hai xente que ven ao Concello que non sabe onde está o punto limpo. Sabe que está por esa zona, pero é que se non és daqui, ou viñeches hai pouco, non é doado de atopar. Non te preocupes que o miro, pode haberse escapado. Quitar non quitamos nada, outra cousa foi... Pode ser. Sí, pero bueno, eu non recepcionei ninguna senda, eso xa o recepcionastedes todos vos. Non pasa nada, que se mira e se coloca, pero eu non recepcionei ninguna senda, absolutamente ninguna, e se pode constatar ademais. E logo tamén clarificarte que o punto limpo é basicamente para os veciños de Teo, non é para os que veñen de fora, eso non pode ser. No, eso sabe todo o mundo porque tens que deixar o padrón ou unha factura, pero hai xente que está vindo a vivir a este concello, en concreto un par de persoas que me chamaron a min, porque, bueno, pues obviamente son usuaria como a todos vos, e entonces eu dixen, pero vamos a ver, non está o cartel, e efectivamente pasei por ali e non está o cartel. Bueno, non pasa nada. Si nos vamos ahora a enfrascar en esta discusión e ir ali e colocar un sinal, si fai falta que o propoña o outro equipo de goberno, eu só quero que haxe un sinal do punto limpo, non hai máis dúda. Vamos a ver, por clarexar, vamos a colocarlos, a proceder a colocarlos. O que é razonable hai que atenderlo, claro. Sí, pero bueno, clarexarte que non recepcionei eu ninguna senda,
Bueno, pero tú vechedes 9 meses para colocar, eu as coloco e as miro, pero eu non entrei aquí hasta xunio, No, sí. Bueno, aí está maldita hemeroteca. Vale, pois como nos cobrábamos e non traballamos, pero vos cobrades un pastón e traballades un montón, vades, por favor, e colocades ao sinal do punto limpo. Isto non me extraña que a xente do común non acredite na política, porque, de verdad, enredarnos en isto, que eu creo que estamos todos de acordo, entero punto limpo, ben sinalizado, e que me parece tan absurdo... Pero se acabamos de darte a razón. Non continúo esta De discusión. verdad, estate tranquila. Eu acabo de darche a razón, solo che puntualicei que non é unha obra que eu recepcionara. E iso podes comprobar. E que tuvistedes unos meses para ponerlo, hombre, evidentemente. Que hai que poñerlo, estamos totalmente de acordo. Non sei por que ahora te poñes así. Vamos a intentar todos levarnos ben, verdad? Alguna cuestión máis? Nada máis, grazas. Alberto? Benega, por favor. Eu traio algunhas cousiñas, vou intentar ordenalas por departamento, igual meto a pata, pero bueno, se hai algunha salteada, vemos. Primeiro comentannos que hai escaseza de material nas escolas deportivas. Faltan pelotas e demais. A ver se podedes botar un ollo e poñer o material que fai falta para as actividades. Tamén me gustaría saber como quedou... Vale, pero, perdoa, por ir un pouco a... Exactamente que escolas? Tenis? Tenis e pelotas, máis, sí. O que? Tenis, faltan pelotas. Teñen as que poñer os usuarios. Pero, e o monitor? Sí, perdón. A ver, fai 3 ou 4 meses nos las pediron e les mandamos. Está claro que eu exixinlle que cando estén gastadas, porque vou bastante aos pabellóns, moitas veces cando terminan as clases as deixan tiradas e aparecen ali en outras actividades, porque as vin eu personalmente, entón eu dixenlle ao monitor que cando terminen as clases ou cando as bolas estén gastadas, que máis repoña, que sí que se poden perder algunhas, pero non se poden perder 60 bolas cada 3 meses. Están aí que lles mandei fai 3 meses ou 4, se lle mandaron bolas novas. Tanto para tilos como para calma. Comentaron isto hai unha semana. Pero bueno, eu podo che demostrar, porque están as facturas aí, de que se lle mandaron e se as pelotas se compraron hai 6 meses e agora non están, pois hai escaseza de material. Si é certo que lle exigín, dentro do que cabe, eu sei que se poden perder algunhas bolas, pero dentro dun pabellón non se poden perder en 3 meses 60 bolas. Que pasa con eso? Que terminan as clases, e por desgracia, moita xente, ao mellor, de alguna maneira as leva ou desaparecen, porque é imposible. Eu, se estuveran gastadas, automáticamente lle repoño. Bueno, que desde ese momento nunca máis me volven a reclamar nada. Bueno, igualmente, portavoz do BNG, vas a falar ti cos monitores para que nos den parte, claro, porque senón nós tampouco sabemos, é razonable, cando se rematan ou non, cando se esgota o material. Despois, quería saber... Perdón? Quería saber tamén como quedou finalmente o da subvención do Praíña, porque había un erro no orzamento no que se lle baixaban 2.000 euros e non volveu a pasar por pleno e nin eu teño máis información. Sí que vin na resolución da alcaldía que se lle pagou a subvención, pero non se canta. Entón quería saber se eso se subsanou realmente ou como quedou. O que se paga é o que lle corresponde, o erro é que iba de máis. Non, Gelucho? Vale, quedame aclarado. Despois, tamén nos comentan bastantes veciños de Calo, sobre todo, que van aos partidos, xa viu aquí a pleno na anterior vez, nos comentan novamente o mal estado do campo e se hai algún tipo de previsión de intentar arranxalo mediante unha subvención ou o que sexa, porque a verdade é que empeza a xente a preocuparse pola salud física deles mesmos. A ver, mira, eso somos conscientes de que está mal, se meteron 300.000 euros en ese campo, non hai garantía de nada, non hai aval, non se fixeron as cousas, bueno, descoñezo os pormenores e non vou a falar do que descoñezo, pero a realidade o que vemos é iso, que se meteron 300.000 euros e tal. Eu creo que xa o comentei varias veces coa xente que está na SR, e non só a SR, porque ese campo é susceptible de uso por moita xente, evidentemente. E nos queremos así, de feito levamos cantos arranxos? Levamos 3 ou 4 intervencións, sabes, que son zonas pequenas, a verdade que o campo, a calidade do césped é moi mala, perde moitísimo pelo. Que pasa? A inversión que se fixo é moi alta, temos que intentar darlle rentabilidade ao máximo posible,
ahora mismo, nos meses de verano, que é cando mellor se pode pegar o césped, pois poder facer unha intervención un pouco mellor e meterlle algunhas franjas e intentalo mantelo o máximo posible para sacarle rentabilidade. Está claro que agora, puntualmente, pois levamos 3 ou 4 veces metendo tiras moi pequeniñas e onde hai un buratiño, pois vámoslo tapando. Sabes, sácase césped das esquinas que non se utilizan e vai xe poñendo aí. A ver, ten un Ser coste. latoso, pero bueno, é a única maneira de que Ten un teña... coste e o que non é razonable tampouco, e penso que estaredes de acordo comigo, é tirar con el. Mientras máis ou menos vaya tal, me preocupa bastantes máis o estado dos vestuarios. Eso sí que me preocupa realmente. Antes de arranxar, o que seguimos arranxando e que seguimos facendo actuaciones. O outro pleno preguntaba a compañeira do PSOE tamén por eso. A ver, nos coñecemos perfectamente o Estado, se fixeron varias intervencións, pero bueno, vamos a intentar, somos conscientes de que hai que mudar o campo, pero vamos a intentar, dentro de que as condiciones sexan aceptables, aguantar un pouquiño máis. Ok, grazas. Eu preguntaba simplemente por eso, por saber se había unha previsión, xa me queda claro que en verao se lle vai facer algo e que se intentara ir facéndolle cousas. Grazas. Tamén quería comentar, isto xa vai, me parece que máis tema de guerra que lle afecta a él, ao urbanismo. En Texexe hai... No, perdona, urbanismo son eu. Bueno, perdón, obras. En Texexe hai falta de iluminación na pista que vai dos números máis baixos, 9, 11, 12, 17. Falta de iluminación, entón, Gelucho. Aí hai... Bueno, perdón. A ver, que non pasa nada, sempre o digo, o último perfecto crucificaron. Hai unha farola solo das novas, que me parece que están frente ao número 11 ou por aí, que normalmente cando hai treboadas pois xa nin alumbra, e despois todas as que hai hacia baixo xa son das antiguas. Pero sobre todo, na pista que vai a carón dese número 11, que vai xa hacia o número 98, aí nin siquiera hai farolas. E a verdade é que é peligroso de noite, a ver se podedes buscar algunha forma de poñer un punto de luz ou algo, polo menos para que os veciños vexan para meter a chave na porta da casa. Vale, é a primeira noticia que teño nese aspecto. Bueno, o Luminaria Revisareina, esa zona, pois, botaremos unha ollada a ver se se pode poñer aí algún punto de luz. Pero, bueno, que os veciños non reclamaron nada, sabes, que non teño ninguna... A min dixeron, eu son representante tamén do Concello. Perfecto. Tamén aproveito, que isto creo que sí que era o de guerra, aí nesa zona en concreto se entubaron varias gabias, e o que pasa que cando chove non teñen arquetas, o sea, non teñen rejillas, e bascula todo pos garaxes das casas dos veciños. Entón, a ver se podedes botar un ollo, non sei a quen lle corresponde, pero... Eso lle corresponde a Cerqueiro. A ver se lle podedes botar un ollo e facer unha arqueta, polo menos, para que teña capacidade de saúde. Despois hai unha fochanca en Cepeda, prácticamente enfrente a residencia. Hai para todos, non pasa nada. E desterrado. A ver, é unha broma, Hai unha fochanca en Cepeda, onde a residencia máis ou menos, que é bastante profunda e se está agrandando. Entón, a ver se a podedes tapar antes de que eso sexa un cráter. Despois, hai un poste, isto creo que é da compañía telefónica, pero a ver se podedes, digo telefónica, eléctrica, e non sei se ten relación cas obras que se están a facer con respecto ás vías do tren, aí na zona de Vilares de Rúas de Francos. Pero onde está o número 110, xa leva tempo, non sei se o arreglaron onte, conte non fun, xa leva tempo un cable todo tirado desde o poste polo chan, a carón da pista, hasta casi o final de Vilares de Rúas de Francos. Entón... Vamos a ir a revisar que non sexa noso, pero sabedes que temos un problema, e iso non é do color que este gobernando ni deixe de gobernar. Evidentemente hai que legislar dende neste caso sería o goberno central. Ya digo, non é de ningún color, non estou falando de ningún color. Estou dicindo que mentras estemos así, teño postes que sé perfectamente, que además, a ver, o descoñecemento tamén, oye, é normal hasta certo punto. Un poste que vai caer, temos expediente aberto, unos cuantos, temos expedientes abertos, mandamos apercibimentos, pero a mí o que non me vale é que se cae o palo e lle pasa, perdón, o poste, pasa algo a alguén, pois imagínate, todos nos vamos a botar a man a cabeza, pero o certo é que nós como Concello non podemos tocar, porque sería prevaricación, o sea, o proíbe expresamente a lei, ni siquiera por motivos de, bueno, pois o que estou contando, que hai uno que imagino que todo o mundo vemos en as redes, que é tremendo. Pero claro, a parte de insistir, a parte de presionar, non podemos facer máis.
E, por certo, xa aprovecho xa que falas de Vilar de Francos, que me preguntaba a portavoz do PSOE o pleno pasado, polas xestións que había feito que escribín ao ministro, que ademais presentamos alegacións, que mantiven unhas reunións non só cos veciños, sino que tamén con Adif, o Departamento de Urbanismo, pois finalmente deron fruto, o anunciamos esta mesma semana, e todas as pantallas vanse poñer ante a petición, se fixo un modificado, o cal agradecemos a DIF, evidentemente, porque o que se fai ben hai que poñerlo tamén en valor. Bueno, salvo 3 que son inamovibles, que xa están postas e que ademais nos xeneran ese impacto negativo que decíamos nas casas baixas, porque unha é donde os edificios, outra é esa salida de Teo, xa preto, moi preto de Santiago, e non hai tampouco casas, e outra é unha especie de restaurante, non restaurante, galpón, bueno, unha cousa rara, non quero ir por aí, pero bueno. O resto van a ser transparentes. Nós entendemos, nós, mellor que ninguén, que a lei hai que cumplirla, é dicir, o Ministerio, e neste caso a DIF, ten que cumplir a legislación de impacto do ruido, pero se pode mellorar, que foi o que pedimos, que si non, que entendíamos que si tiñan que pedir, de feito, truximos aquí unha moción, si por lo menos non a retiraban, entendendo ese cumprimento da lei, dos que además somos defensores, por lo menos mellorarla e poñerlas transparentes e non sumir as casas en unha oscuridade, porque como, bueno, o comprobaredes, se non habéis ido por ali, que son moi altas. Continúelo. Bueno, volvendo co dos cables, sei a complicación que ten, sei que é moi difícil, pero, de todos modos, sí que vos informo, porque mo pediu o veciño, para que teñades constancia e lle solicitedes a empresa, logo xa queda polo menos citado, non? Despois tamén hai un espello tirado detrás da marquesiña antiga, esta de formigón que hai no Ferreiriño, a carón de onde se puxo a nova, pois alguén non sabemos ben por qué, hai un espello tirado, a ver se se pode ir a recoller, porque, bueno, ao final, cando foron as obras, apareceu aí ese espello, e... da antigua, da de formigón. Despois sí que me preguntaron veciños de Lucí, porque, bueno, todos sufrimos este apagón hai nada, e se atoparon co parque da unitaria cerrado porque están os contentores, cerrados cun candado. Eu recordo que tuvera unha reunión contigo, Lucía, e dixeras que ese parque iba a estar aberto. Ao final non está aberto, é un almacén. E os veciños queren recuperar o parque. Sí, dis que non, que é temporal, xa mo dixeches outras veces, e iso o entendemos, pero temporal xa se alarga de narices. E ao final é un parque que os veciños non teñen uso del. Sí, totalmente de acordo. Ahora tamén che vou explicar, e así o expliquei a varios veciños que me explicaron, bueno, concretamente unha, que mentras non saquemos o lixo adiante, as cousas temos que colocarlas en algún sitio. Desgraciadamente, cando as levamos para o punto limpio, desaparecen. Non temos policía 24 horas, xa sabedes, e de terla tampouco iba a estar no punto limpio 24 horas, porque desgraciadamente hai máis cousas que atender. Eu xa lle dixen, e además hai marquesinas tamén, que estamos intentando reutilizar, recuperar algunhas, en canto poda aliviarlos aos veciños de eso, tes a miña palabra e eles tamén, de que, bueno, tanto foi así que ti recordarás na legislatura pasada que iso estaba preparado para ser un depósito de vehículos, que estuvimos ti máis eu en varias reunións xuntos. O depósito de vehículos hoxe en día está feito ao lado do punto limpio, que consideramos que está mellor allí que non nun núcleo. Por lo tanto, eso o van a recuperar os veciños, o digo aquí en sede plenaria e xo digo a ti o de récord e públicamente. Só pido un pouco de paciencia. Nós tampouco esperábamos que a licitación do lixo ni o estudo fora tan complicado. Evidentemente, é un contrato moi importante, con 20 anos, o maior contrato de todo o Concello, e, evidentemente, o razonable é facelo con seguridade, aínda que tardemos un pouco máis. Vale? Gracias, igualmente. O que pasa con respecto a isto, eu entendo o que dis, con respecto a isto, ese parque foi depósito temporal de vehículos, se conseguiron sacar e leva prácticamente desde poucos meses despois cos contentores e as marquesinas ou cos trenes do Entroido. Entonces, ao final, o espacio sigue sin poder ser usado polos veciños. Totalmente de acordo, Loi. Xa comecei dándote a razón, porque se a tes, eu non xa vou a quitar, evidentemente, pero tamén te estou explicando
E tamén, insisto, lle expliquei aos veciños, unha concretamente que me escribeu, que eso iba a desaparecer. O que non quero é levar os contenedores que están vacíos e limpios, non é... Bueno, sabes perfectamente que vives aí ademais. Efectivamente, cando veña o contrato de lixo, implantaránse no sitio correcto e as marquesinas xa nos levamos dúas, me parece, e estamos sacando. Estamos intentando sacar. E a maior brevedade teño eu máis prisa, asegúroche, que ti. Ou igual. Guai. Despois, sí que me comentan que volveu a salir a agua turbia en Aguas Mansas. Os veciños dixeronme que avisaron a Aguas, non sei se é certo ou non, pero volveu a salir. E isto pasa constantemente cada X tempo. Tendes que subsanalo, que vive moita xente, e teño fotos, se o queredes ver, das bañeras ca agua turbia. Entón, a ver se intentades atopar ese fallo, non sei como, e intentar arreglalo, porque pasa constantemente cada X tempo. No, a mí non me consta, salvo unha avería puntual, como pasa todos os días no Concello de Teo, non me consta que haxa nada que haxa que subsanar. Pero, bueno, lóxicamente se mirará e todo o que sexa subsanable será subsanable. Non hai problema ningún. Vale, e xa para rematar, sí que nos chamou a atención que no Sisto, onde empeza a zona esa peonil nova, puxestes o sinal en castelán, a normativa di que ten que estar en galego. No Sisto, xusto cando entras, cando ves de Aguas Mansas, a entrada xusto do Sisto, de acceso peonil, en vez de acceso peonil, pois está en castelán. O sea, teño a foto en algún lugar, podo buscala. A ver, se o dis, eu paso por ali moitas veces, pero non me fixei. O sinal que aparece a curva e que aparece o reto, pois está en castelán. Entendemos que a normativa pois dice que estas cousas teñen que estar en galego. A ver se miraremos de corrixir, por suposto. Pola nosa parte creo que xa está. BNG, ni Noelia, ni Óscar. Vale. PSOE, por favor. Gracias. Vale, por un lado, quería preguntar polo parque empresarial, que hai moito tempo que non temos ningunha nova, se hai algunha novidade, porque xa levaba tempo en negociacións e en traballo, se temos algunha novedade que salientar. Pois non, estamos con un sectorial. Cando entrei estaba paralizado completamente, nos pusimos dentro do Departamento de Urbanismo con todos os trámites, todavía nos falta un sectorial, concretamente el de carreteras. De feito, a semana pasada, se non me confundo, a semana pasada ou anterior, enviamos a Xunta, contestamos a un requerimento que se nos facía con respecto a este sectorial, e hasta que teñamos ese sectorial, o polígono, seguimos traballando, lóxicamente, en ello, porque unha intención deste goberno, evidentemente, non é unha anomalía estar ubicados onde estamos ubicados e que non haxa un polígono. Además, este polígono que vai a ser mixto, que non tampouco hai unha monstruosidade, sino que é un polígono tamén escaparate, e que, bueno, que marca, delimita o plan donde vai, que aí precisamente na Ramallosa, supoño que estaredes ao tanto. E seguimos traballando nelo. Comentar antes que falaban dos cables, en Calo tamén nos estamos encontrando con, de repente, cantidad de cables que preocupan aos veciños, porque en principio non sabes de que poden ser, vale, na zona do Cruceiro e por toda aquela... Non sabes se en Francos temos un expediente aberto, porque uno pasa, pero sin disimulo, ademais, un cable debe ser de unha compañía, ahora non recordo, pero non quero citar aquí unha compañía, pero creo que de internet, de teléfono e demais, pasa polo árbore que temos ali, precisamente, que patrimonio, da Casa Común de Francos. Non sei se falas de... Non sabes se é luz pública, xa che digo que non xa non. No Cruceiro de Ameneiro, na parte interior, por onde arreglastes o lavadoiro, é que están tirados no chan, é dicir, entendo que de luz non son, porque senón, se os pisan, teria que pasar, claro. Pois mandaremos outro requerimento en caso de que non se haxa, bueno, unha comunicación, bueno, sobre todo porque a nos interesa que el día de mañán, se pasa algo, que non digan, es que non tiñamos descoñecemento, non podes alegar eso, querido, tes un expediente aberto. No, é moita cantidade de cable, non é un cable, son moitísimos, sí. Despois, outra cousiña, da luz non deben ser, porque senón teria pasado algo. Claro, están no chan, se pisan.
Outra cuestión, as obras de humanización do Milladoiro. Sabemos perfectamente que vostede estaba totalmente en contra e así o amosou, pero están chegando a Teo, están intervindo en Teo, están chegando, de feito, non sei se por parte do goberno local se fixo algunha intervención, se nos impuxeron ou como está funcionando eso, porque xa non é o Milladoiro, é Teo. A ver, como tú moi ben sabes, eso é propiedade desa estrada do goberno central. A subdelegada se reúne aquí con nós, nos pasou o proxecto, que hasta ese momento non tiñamos tampouco oficialmente, nada, quedaron en darnos máis detalles, que estaban pechando, non sei que de unha glorieta e demais, pero nos aí, a parte do pataleo, non temos máis. Eu amosei o meu rexeitamento, non ao que fai o alcalde, coidado, que cada un no seu territorio. E aí eu estou en contra do impacto que xenera en Teo. De feito, quero recordar que ti votaches a favor desa moción, en contra, pedíndolle, que, a ver, as cousas hai que facelas, eu non me meto no seu territorio, pero facelas ben, e non presenta unha alternativa. Eso é ata o de agora que che podo dicir, sei que o Departamento de Urbanismo está en conversas con propios técnicos, todo cuestión técnica, pero creo que non tivo máis. Hubo ese achegamento, viñeron hasta aquí, efectivamente, ademais, viñeron coa xente que executa a obra e se lle dixon, levamos aquí dende 2023, non presentache o proxecto, por lo menos dende que estou eu. Lle preguntei a persoa que estaba de urbanismo, a xefe do departamento, e tamén me dixo, non temos realmente, o sea, que sabemos é un pouco por prensa, por un proxecto inicial, pero vamos a ver, os proxectos van modificándose. Ben vides o do AG59, que conseguí os dobles enlaces, tanto para Teo, tanto para a Estrada, como para Santiago, que non normal é comerse o impacto dunha autovía e non ter ningún beneficio, aínda que dende aquí sai unha moción en 2018 pedindo que se eliminasen esos enlaces, pero non é o caso ese, o que estábamos falando. Os proxectos era un exemplo, modifícanse continuamente, o vemos, non pasaron o proxecto definitivo, agora sí que o pasaron, estaban no Departamento de Urbanismo os técnicos estudiándolo e están en contacto con eles, pero non sabemos máis, aí é a súa carretera e van a facer o que les consideren. E por parte do Concello, é dicir, o proxecto se modificaría, pero a obra se está facendo. É dicir, os que pasamos por ali a diario, vemos que se están picando as aceras. Digo, porque por parte dos técnicos e do Concello non se vai a presentar ningún tipo de... Non hai nada, e nós non queremos meternos porque estamos en contra precisamente desa obra, de como se está, como se fragou un pouco todo e non presenta alternativas. Entonces, nós, como sabes que o tema está xudicializado, aspiramos ou deseamos ou queremos que en algún momento se va a paralizar e va a sair sentencia. Pero claro, ata de agora, máis que a cortesía, eles non teñen por que, como se fan, evidentemente, hasta o de agora, non comunicaron absolutamente nada. Dúas cousiñas máis. Por un lado, como comentaches ti antes, quero amosar un agradecemento á Concelleira de Mobilidade, porque pese a que se ven pedindo casi desde o inicio desta legislatura, finalmente se puxeron os horarios nas marquesinas, e, xa que nos os pedimos, queremos agradecer que xa se colocaron. Os pedíchedes, pero xa estábamos pensando neles, evidentemente, e aquí se explicou por activa e por pasiva. Primeiro, se os pedeu consenso, creo que a todos, para ver, porque eso sí que é unha cuestión, que é non de negociar, pero sí é o ben da generalidade. Entón, nos interesaba saber a vosa opinión, porque era un tema, ademais, harto complicado. Non é o mesmo, esos usuarios poden ser maiores, unhas franxas dende xente que manexa perfectamente a tecnoloxía, como xente maior, que a lo mellor non a manexa. Por iso os pedimos e os consultamos. Tardou? Sí, pero mellor facerlo ben, non ha habido ninguna queixa ao respecto, mellor facelo así que non facerlo rápido e logo repetir, porque iso ten un costo importante, ademais. De acordo, pero están solicitados e están colocados. Por tanto, volvo a repetir o agradecemento á Concelleira que finalmente o resolveu. E despois outra cosa que non pode ser agradecemento, sino que
Perdón? Quere clarificar, Teresa, algo? Un segundo, por favor. Vale. Bueno, gracias, pero non están todos colocados aínda. Vale, vai ser tal, a que máis vai a tardar vai a ser esta, porque a obra non está rematada e a Xunta non a ten recepcionada aínda, pero sí que se van a colocar. Pero xa non é só por a obra, evidentemente. Claro. E porque tamén estamos todavía no estudo de se funciona o teu bus, iba a decir, se funciona o bus lanzadeira ou non. Xa vos dixen que queríamos estudiar os datos de comportamiento de si era viable ou non, porque evidentemente é moi caro. Nós somos partidarios de que a xente ten que estar conectada, como así, bueno, o amosamos. Ademais, conocido por todos que eu pedí en Santiago o transporte do bus hasta a glorieta de Gadis, pagando teo, por suposto, o bus, o transporte, bueno, de Santiago, e non pudo ser, bueno, non pasa nada, pero intentamos buscar solucións. O que ten é que funcionar, porque non vamos a manter un servizo se non funciona. Vale, e por último, isto volve a ser unha queixa moi repetida e que ou non nos informastes ou creo que seguimos sin Consello Escolar Municipal. Legislatura. Bueno, vaiche contestar agora a concelleira de área. Boa tarde. Sí, xa noite. Pois sí, é verdade que seguimos sin el, necesito que se nomee un secretario. Por outra banda, os representantes das AMPAs aínda me chegou neste mes que rematamos o representante pola Federación. Para nomear os directores de centros que teñen que estar representantes están pendientes de cambio e prefiren non ser nombrados ata que se dea o cambio de novos directores, pero aínda así vou a seguir igualmente por se teñen previsión de quen sea. Agora que xa se remataron tamén as candidaturas e supoño que nos vindeiros consellos escolares coñeceremos tamén máis. Entón, nada, estamos un pouco a expensas de que me nomen pois esas partes que faltan. Sei que espero, aínda así, é verdade que insisto en que non tiña datos do que se fixera previamente e a última acta que aparece é do 2021. Dos últimos que fixen eu sei que as actas dos consellos escolares nos que eu participei as gardaban abaixo por onde está Suso, pero non sei moito máis que eu guardaba as miñas. Pero che está a dicir que veu actas de 2021. Hasta canto gobernastedes vos con... Creo que hasta 2022, polo menos, non? Non sei, estou preguntando, porque non recordo agora mesmo. O Consello Escolar Extraordinario habitualmente é extraordinario, efectivamente. Non se reúne periódicamente, salvo que sexa necesario. Nos creo que nos reunimos mentre eu estuve en 3 ocasións. Ninguna máis, e pode ser que a última fora no 21, pero sí que me consta que hubo actas e demais de eso, por eso, bueno, a nos, incluso en pandemia, teño que recoñecer que non nos levou tanto tempo. Bueno, a ver se no próximo o celebramos. Claro, pero te estamos a decir que non depende só de nós, non sei se eso comprendes, porque evidentemente se a secretaria que tiña que ser non quere ser e hai que numerar a outro, máis claro non se pode dicir. Monse, directamente. Vale, boas noites. A ver, mira, fai uns meses solicitamos un cambio na normativa municipal da colocación das placas solares en vivendas. Entón, nos queríamos saber se tiñades pensado, se non, xa que estades facendo algúns cambios nas normativas, pois, bueno, queríamos saber se, sobre todo para poder acollerse ás subvencións da Diputación, porque senón non hai opción. Bueno, pois aí xa che digo claramente que o temos con un estudo, porque non temos claro se poñendo o que pretendemos nos vamos a pasar outra vez ou non. Están mirando os electricistas. Xa che digo, eso é a modificar, pero como todas as ordenanzas que ve aquí. E o tema dá para o que dá. Vale, a ver, outra cousiña aquí. Mira, que algúns veciños de Mouromorto protestan porque a carretera que vai de Mouromorto a Cornide está realmente catastrófica. Entonces, como supoñemos que non vai haber un asfaltado, porque, bueno, evidentemente, entonces, que se rebache, bueno, con
Dicir, con base, porque dicir, a xente con minusvalías incluso usa para pasear ou os coches de minusválidos e temos un problema Totalmente de acordo, xa además non oculto, xa sabedes o que hemos heredado. Evidentemente, como vides todas as mesas de contratación, xa sabedes que tampouco paramos con unhas cousas e con outras. Evidentemente, eso está para reparar, está xa en previsión, somos conscientes e en canto podamos iremos para aí. Evidentemente, e además teñen a razón, como todos, claro. Mira, e finalmente, bueno, pois estaría ben que bueno, vos veréis, pero quero dicir que se tuvesen en conta nos próximos planteamentos de asfaltado a carretera que une Vilela con Fornelos e a carretera que vai a Real do Mato. Pero eso xa está ejecutado en estos días, o executamos. Hombre, pois esa protesta Non desta sei semana... Esta semana? Non, cando remataron? Pois mira, ves, eu non a fun a ver, eu teño unha protesta dali, pero non a fun a ver. Pois se pasan mal os datos, ou che os pasaron fai tempo, está, A ver, eso é tan fácil como ir mañá, e o ves? Bueno, moitas gracias a todos, damos por finalizada a sesión. Gracias.